Ale, ale, ale. Ale, ale, ale. Ale, ale, ale. Qué noche, amigos, qué noche, amigos. No me puedo creer que no esté sonando la música. No me puedo creer que no esté sonando la música y yo aquí bailando para el aire. Ale, ale, ale. Bueno, eu escoito de todo. Ou sona ou non sona. Amigos, amigas, familia celtista, buenísimas noches en un postpartido que vamos a recordar mucho tiempo. Ostra, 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 amigos, ostra. Impresionante, impresionante lo que acaba de hacer el Celta hace apenas unas horas, postulándose yo creo para todo ya. Lo siento, yo vengo. A mí hoy es que ni el Mario Seijas diciendo que hay que agarrar la permanencia, ni vendrá Alex a decir que a ver si jugamos la Conference para el año que viene. Déjate de rollo, yo paso de todo el mundo hoy. Paso absolutamente de todo el mundo. Porque lo que viene a hacer el Celta, amigos, impresionante, impresionante. Es que me levantaría a aplaudir, de verdad os lo digo. Es emocionante ver competir al Celta y hacer tantas cosas que seguramente pensamos que el Celta no podía hacer. Que estamos relegados a ser un equipo que tiene que tener su noche y jugar bonito y tener suerte para vivir noches así. Y realmente hoy el Celta se ha comido el Olympique de Lyon en su campo, con un empate en la ida, sin Óscar Mingueza, sin Borja Iglesias y con una tomadura de pelo en el minuto 1, que sería el principio de uno de los mayores colmos arbitrales que yo he visto en mi vida. En mi vida, yo os prometo. Menos mal que ha ganado el Celta, amigos. Menos mal que ha ganado el Celta. Y seguramente con un poco el calentón y aún la reflexión poco fría de lo que ha sido este partido, yo os hablo de lo que yo recuerdo, ¿eh? La mayor barbaridad arbitral que he visto en mi vida. En clave Celta, ¿eh? O sea, lo que ha hecho hoy el árbitro, yo estaba tan sumamente desconcertado que no entendía absolutamente nada. Las amarillas que saca para un lado y no saca para otro. El penalti del principio, no lo entiendo, no lo entiendo. Empieza a sacar amarillas luego para el Celta. No lo sé, no lo sé. Bueno, hablaremos un poco de todo eso, pero vamos a dejarnos de hostia de arbitrajes y de historias, porque hoy, amigos, la cosa está para subirse por las paredes. El Celta gana bien el Lyon. El Celta gana 0-2. El Celta es protagonista. El Celta sabe jugar y ser protagonista contra 11 y contra 10. Y el Celta, amigos, está cogiendo una cara de equipo campeón que a mí se me cae el alma a los pies de lo que me estoy imaginando ya. Lo que hemos visto hoy, amigos, lo que hemos visto hoy es para, lo digo muy en serio, aplaudir a todo el mundo que haya dedicado un tiempo a invertir en este equipo. La gente que trabaja, la gente que quizá no se ve tanto todos los días, todo el cuerpo técnico, la gente que ficha, la gente de comunicación, todo el mundo, tío, todo el mundo. Lo que estoy viendo con este equipo, os prometo, creo que he visto algún Celta mejor en cuanto a jugadores, creo, creo, pero un Celta como este no lo he visto en la vida, en la vida. Y no es una, ni dos, ni tres, sino que es un Celta que ya está en cuarto de final de Europa League, que está sexto clasificado a 3 puntos de actualmente un puesto Champions en la Liga Española, y que yo personalmente no me atrevo a ponerle techo. No me atrevo a ponerle techo. ¿Por qué? Me diréis vosotros. Porque yo me vengo aquí, un momento, por favor. Hola. ¿Vale? Yo me vengo aquí y veo que nos ha tocado jugar contra el Friburgo. Nos ha tocado, no, ya estaba dicho. Pero le ha ganado el Genk.
jugaremos contra el Friburgo en cuartos de final. Vamos a ver un momento el Friburgo. Vamos a tener mente fría. Vamos a tener mente fría. Nos vamos aquí, Friburgo. Ajá. Vale. Ficha. No. Ceden a un tío por 500.000 euros. Matías Ginter, muy bien. Ajá, vale. Clasificación. Este equipo va a octavo en la Bundesliga. Y en su plantilla tienen grandes futbolistas, como puede ser Matías Ginter, Eggestein, Suzuki, Mazambi, Philip, Vicenzo Grifo, cuidado Vicenzo Grifo, Irie. Vale. Lo tenemos, ¿no? Lo tenemos. Friburgo, vuelta en Balaídos. ¿Por qué? Diréis vosotros. Pero vamos a ver, ¿qué pinta el Celta jugando unas posibles, en este caso cuarto de final, y unas futuribles semis en Balaídos la vuelta? Pues porque, amigas y amigos, le ha ganado nada más y nada menos que al mejor equipo de toda. Está por Dios. ¿Estamos de coña, ok? Al mejor equipo de toda la fase de liguilla, con una derrota y 7 victorias. No ha sido capaz de ganar al Celta ni en la ida ni en la vuelta. Y insisto, de verdad, con lo de que le toma el pelo en clave arbitral, porque esto es una cosa que hablaremos. No me quiero enrollar mucho. Me gustaría sí hacer una cosa. Yo si pongo esto, vosotros lo escucháis. Decidme rápido en el chat si escucháis esto, porque quiero de verdad pararme un segundo. ¿Vale? ¿Alguien escucha esto? ¿Hola? Esto es impresionante. ¿Qué noche tenemos por delante, amigos? Dios mío querido. Dios mío querido. ¿Esto se escucha o no se escucha? Ahora lo he parado, ¿eh? Sí, vale. Pues preparaos, amigas y amigos. Preparaos. Ponerse cómodos. Os pido, por favor, no sé si estáis tumbados, si estáis en la calle, si estáis en la cama, si estáis sentados en una silla. Os voy a pedir, en una noche de celtismo, en primer lugar, que le dé retweet a este tweet, por favor. Y que todos en vuestras casas os levantéis. Me sube el volumen. Si estuviésemos en mitad de la tabla o estuviésemos arriba, ya te digo yo que sería facilísimo dar minutos a chavales para que se vayan rodando, etcétera. Cuando estás en una situación difícil, a veces lo que haces es perjudicar a los chicos más que beneficiarlos. Y lo digo con mucha experiencia en el fútbol base, porque yo llevo muchos años, tanto en el Madrid como en el Vamos. manejando fútbol base. Ovación. Y todos tienen un momento y tienes que manejarlo bien y tienes que tener mucho cuidado. Entonces, lo están haciendo mucho bien. Cuidado, Hugo es uno de los chavales que nosotros tenemos, claramente seguimos más de cerca. La cuestión luego es muchas veces las posiciones en las que pueden jugar. Entonces, él en esa posición, como bien dices tú, si está Bamba o estaba... claro, es que si está Bamba... O incluso William, pues, puede tener opciones, pero le puede costar más. En Copa sí que lo hemos utilizado, en pretemporada nos lo llevamos, pero darles continuidad es un riesgo siempre, y lo digo para que la gente lo entienda, que a veces en situaciones difíciles meter a chavales que todavía no están preparados, todo el mundo espera, no, sí, pero en primera división hay una grandísima diferencia, y nuestro equipo está haciendo muy bien y es uno de los mejores equipos, si no el mejor equipo de la categoría. Por lo tanto, por eso lo pueden hacer bien. Cuando los trasladas a primera división es otra historia, y en un equipo que no está ganando partidos a veces les meten más presión de la que debes. Entonces yo creo que manejar eso es importante. Ojalá ganemos partidos y ojalá Rafael, y que no sea necesidad porque no tenemos jugadores, sino... Ojalá, macho, ojalá, de verdad. Ojalá ganemos partidos, tienes razón. Ojalá, Rafael, ganemos partidos, porque lo que es ganar un partido de fútbol es una alegría. Qué alegría da ganar un partido de fútbol, por el amor de Dios. Bueno, amigas y amigos, vamos a centrarnos en lo que tenemos por delante. No quiero estar yo aquí dándos la chapa. Espero sí que yo sé que hay alguno por aquí
¿Qué es esto? ¿Qué es esto? Será un anuncio aquí. Sé que hay muchos de vosotros aquí, que ahora agachéis un poco las orejas, que estáis escondidos, pero que tenéis que ir en fila a pedir disculpas. Me parece que hoy es día de pedir disculpas. ¿Y sabéis qué pasa? Que yo no tengo ningún crucifijo. Pero imaginaos que yo soy un sacerdote. Podéis venir a confesaros ahora mismo al confesionario verdeal. Así que parezco... Bueno, esto es más un velo que una monja de Clarisa, ¿no? Os pido a todos que paséis de uno en uno, de verdad. No pasa nada. Pedid disculpas. Yo entiendo que el fútbol es muy visceral y que todo pasa muy deprisa y que llega un punto que no sabemos lo que decimos. Yo creo que a un hombre y una mujer que se aprecien, una de sus grandes virtudes es saber pedir disculpas. Yo os pido por favor, gente que está en el chat, vosotros sabéis quiénes sois, que pongáis simplemente perdón. Vosotros ponéis perdón y a partir de entonces vuestros pecados son completamente perdonados, valga la redundancia, quedáis absueltos de vuestros pecados y podéis empezar una nueva vida pegada al uransanismo. Os pido, por favor, que paséis por el chat a pedir disculpas. No hace falta ni que hagáis así, ni que... No, perdón. Ni más ni menos. Perdón. Yo creo que está bien pedir perdón. Hay que decir más veces perdón. Es gente de bien. Hay que saber decir perdón, hay que saber decir te quiero. La comunicación es indispensable. Vamos a abrir el Discord para comunicarnos rápidamente con nuestros queridos... ¿Cómo os gustan los tweets de Benítez, eh? Hay alguno que hace unas... hay alguno que hace unos análisis tan sesudos. Mira, por ejemplo, tenemos aquí a Lembranzas, que es una persona la cual analiza a fondo cada minuto del fútbol, ¿no? Pues por ejemplo, mirad ahí abajo, ahí tenemos el análisis de Lembranzas. Bueno, ya cada uno... No vamos a estar aquí. Yo os pido que pidáis perdón, pero no os voy a coartar vuestra libertad de expresión bajo ningún concepto. Impresionante. Oye, fuera bromas. El vídeo este es que cada mes que pasa, tío. Ay, mamá, pobre Benítez. ¿En dónde se metió, tío? ¿En dónde se metió? Que parecía una cosa con medianamente buena fe y tal. Y pasan los años y te va a quedar eso ahí, pero te va a quedar toda la vida. Y si te olvidas, me voy a encargar yo de recordártelo, pero vamos, un día sí y otro también. Atención porque tenemos a la primera oveja merina entrando ahora mismo en el Discord. Un momento. Vale. Ajá. Sí. Vale. Oye, ¿qué tal estáis vosotros? Que no me decís nada. Os tengo que poner aquí en el chat rapidísimamente. Lo voy a poner ahora, de hecho. Venga, que no se diga. Tenemos por aquí al señor Arcos tirando Urensanía, a MK95A en absoluto, a Tino Neira. Hoy es noche de copas, una noche loca. Y noche de míticos, noche de absolutos míticos, porque está hasta Dinky Cádiz. Y está Sergio Suárez desde C. Hombre, pues si está Sergio Suárez desde C, que se ahogó hace unos meses una señora allí en la playa, pues imaginaos. Si ya está Sergio de C... Sergio, efectivamente, Sergio. Un momento, ya sabéis que esto me cuesta un poco. Tengo la garganta que Dios de mi vida. Buah, vaya noche, amigos, vaya noche. Celta histórico. Absolutamente histórico. ¿Vale? Ya está. Entonces ahora le doy aquí. Quero Teurense. Muy bien, Tino Neira. No, pero todavía hay algo mejor de Tino Neira, que pide disculpas. Impresionante. Todavía queda gente honrada, macho. Bueno. Vamos a entrar ya a la tertulia.
vale de estar yo aquí hablando solo porque tengo tantas pantallas aquí que montar que si hablo solo no me entero. No me entero porque hablo por hablar. Pero bueno, eso pasa siempre. Un momento. A ver. Saludamos en riguroso directo a don Mario Seijas. Boas noites, señor Mario Seijas. Boas noites, boas noites. Mario Seijas. Estás feliz? Hoxe moito, Home, hoxe estás pletórico. Hoxe moito. A verdade, pola maneira de ganar e por todo, hoxe Boa. moito. Que impresionante. Pero que tú impresionante. imagínate, porque non me deu tempo a entrar antes, que non me das paso antes, é unha pena. Perdón. Pero tú imagínate traballar no Celta antes do primeiro equipo, facer un traballo excepcional con os rapaces, traballalos, ver que hai un talento descomunal, ver que os rapaces poden chegar a ser algo, ver que traballan con moita alegría, con moita ilusión, con moito tal, e ser un Rafa Benítez da vida, imagínate, de non subir un puto tipo, cando tes rapaces, non só que se o sabes empregar ben que te levan a Europa, senón que che ganan partidos hasta que, igual quen sabe, hasta acabamos campións. Que eu creo que vamos a acabar. É o que dixemos, o sea, que é o que puxemos ales, que vamos ganar a Europa League. Tú imagínate ser Rafa Benítez agora mesmo. Que cara de É dicir, todo eso Se estaría che queda. aí. Que pensara? Que pensara realmente? Vamos a intentar reflexionar que pensara. Eu creo que ten moi mal recordo, lóxicamente, de Vigo, porque aparte sacamos os colores todos os putos días que mete un Sí. Cateirán. Pero que pensara? Dirá, joder, pois igual valía algún. Ou igual, mira, que non tiña tampouco moito recambio, podía haber xogado un pouco máis. A ver, pero é que non sei, isto xa vai máis alá de ser un alineador como antiguamente había moitos, quer decir, como podría ser Zidane, non? De coller tes un equipo detrás, punto, e poño os 11 que me parecen e se acabou. E ao final acabas ganando unha Champions incluso, quer decir, tú paras a mirar vale, que igual Benítez tácticamente, ollo, estamos falando de un tipo que sí que realmente sabe cousas, non? Sabe de fútbol, e o demostrou, e ten títulos e todo, pero o fútbol vai moito máis alá, joder. O fútbol vai moito máis alá. E se tes un traballo excepcional nun clube de canteira durante moitos anos que encima, quer decir, ao mellor non están saindo tantos ou non estaban saindo tantos como agora. Pero joder, sabes, estaba saindo Johnny Otto, Brais Méndez, eu que sei, Gabri Veiga, había un montón deles, joder, o sea, sí que estaban saindo canteiráns. Pois será que igual sí que podes sacar xogadores, o que non podes sair é como un borriquito a decir que a diferencia de primeira refefa aí é moita, é que no primeiro momento nada máis chega o señor Claudio Giraldez, che saca os colores de todas as maneiras porque alinea rapaces e saca un rendemento espectacular, joder. Eu non sei, Mario, igual sí, non teño tanto contexto de fútbol en xeral. Non sei cuántas pintadas de cara máis importantes, máis fortes, máis directas houbo que a de Claudio Giraldez a Rafa Benítez. E que antítesis. Poucas. Que un nega evidencia que lle vaya mal, cobrando moito, e que outro salga da nada e faga todo o contrario que fai el, incluindo estar en cuartos de Europa League. Bueno, e hai que decir, non sei. E hai que decir, reitérome, porque neste programa xa dixen moitas veces, e o dixen xa hai tempo, reitérome en que Claudio Giraldez ten que ser o primeiro entrenador vitalicio da historia do Celta. O sea, ten que ser o primeiro entrenador que teña un contrato onde se lle diga hasta que usted quiera, amigo. Despois, términos de económicos e tal, que os discuten, que tal, pero hai que, polo menos, negociar iso. Por favor, Mariam, chupido por Dios. O sea, é que eu nunca vi un entrenador tan bon, tan versátil, que saque tanto rendemento de todos os rapaces da canteira, que siga mirando para a canteira continuamente, porque aí estaba Antañón convocado, aí estaba tal. É dicir, que sigue tirando dos chavales, que porque é dicir, non é só que porque é dicir, hoxe podía haber puesto a xogar a Antañón, ou podría tal, pero o tema é, el vai nos formando. Antañón, inda que hoxe non xogase, viu como reaccionou o equipo, en que minuto entrou o outro, como
non sei como se gana unha eliminatoria tan ben ganada, tan difícil. O sea, é que me parece Como que se Claudio é respira nese espectacular. túnel? Claro, é espectacular. Está facendo non só un traballo de entrenador, sino de formación. O sea, increíble. Increíble. Eu non teño máis, é que de verdade eu non vin mellor entrenador na historia do Celta e repito que é o mellor entrenador da historia do Celta, non vin ningún mellor que a Claudio, ningún. Eu comentaba ao final do partido, quizáis un xeito un pouco exagerado, teñen que pasar outros 100 anos para volvernos topar cun tipo como este. Porque que xunta todo, tío, xunta todo. Sí, o sea, todo. eu, de verdade, estou vendo o Celta competir como creo que non vi nunca. E recordo que o Celta de Berizzo collía o balón e que ninguén lle sacaba o puto balón e era capaz de ser protagonista fora, na casa. Viña o mellor Barça dos últimos anos, pintaba a cara, amoldábase a, de repente, chegar a Krasnodar, tú ibas cas orellas un pouco baixas porque eres o pobre Celtiña, e volvías a ter un papel protagonista. De verdade cho digo, dá má sensación de que nunca vin cousa igual. Igual é precipitado, ou igual é que non teño 55 anos de experiencia celtista, pero a min dá má sensación de que ter este pedazo de tío e que inda por riba teñas o plus que lóxicamente necesita o Celta para que lle salga un Iago Aspas que viva ao lado do campo, porque senón non vas ter ningún Iago Aspas, pois o noso próximo Iago Aspas é este tío. E cuántos máis entrenadores van salir cunha situación deste modo que xunten todo o que está xuntando Claudio? É que o vexo moi complicado, moi complicado. Non sei que ten pensado Claudio por o futuro, pero Celta, que cualquier paso en falso é unha cousa históricamente negativa. Pero é que é a forma en que fai, porque quer dicir, non sempre xoga, é dicir, hai momentos en que hoxe tivemos o balón todo o tempo, toca, pero é que hai momentos en que saímos en transición, que foi como chegou por exemplo, o casi gol de Rueda, que lle mete un pase Iago e que se queda solo, que ao final se durme Rueda e manda o balón ali mal, pero quero dicir que o Celta ten moitas maneiras de atacar o rival, moitas maneiras de defender, moitas maneiras, e utiliza moi ben esas ferramentas. Quero dicir, é que o tema é que todos os xogadores, salvo excepcións como pode ser Cervi, que en fin, o sea, chámalle tal, pero quero dicir, salvo excepcións, é que todos están implicados, todos se sinten partícipes e útiles. E non hai mellor cousa que un xogador que se sinte útil e importante en cada momento. Por amor de Dios, pero en que se sale ao campo se sinte importante por algo, Escoiteme unha cousa, en que equipo Josef Aidú iba a xogar fora da casa 45 minutos nun os octavos de Europa League? Tú mira, recupera Aidú, un nivel de Aidú en ningún lado pasa eso, por Dios, que non pasa en ningún lado, joder. Bueno, un partido impresionante, unha eliminatoria. Aparte quero decir que está sentando precedentes para que se siga confiando en xente da casa, sabes? Porque Freddy está aí a facer ben, porque Alberto Suárez está aí a facer ben, quero decir que se pode pensar en sacar entrenadores da casa. Por que? Pois porque xa teñen esta ideoloxía de clube de sacar da casa, traballar dunha certa maneira, confiar nos rapaces que ademais eles mesmos xa levan traballando durante anos e que saben que nivel poden dar e todo. Para min é fundamental, que non, quer dizer, entón a persona idónea é que siga Claudio, pero que se o día de mañá, polo que fose, falta Claudio, teñamos alguén que siga nesta dirección. Que parece fácil decirlo, ¿no? Agora seguramente a todo pasado pues todos estos rapaces, como ninguén mirou para baixo e se deu conta que había todos estos rapaces, ¿no? Totalmente. Pero... Que alguén me diga, por favor, o de Carreira. Que alguén me diga, por favor, un rapaz que leva tantos anos pelexando simplemente por defender este escudo, que se quedou este último día, que se quedou sin contrato e que nos esperou. O sea, a Carreira hai que bicarlle os pés, joder. A Carreira hai que bicarlle os pés. E o rendemento que está dando, que é un rendemento de selección española, que me estás contando? Impresionante, tío. Non contaba, sendo eu eternamente carreirista, na vida esperaba ver este tío, así tal como estou vendo agora. O sea, a delicadeza que ten ca pelota, a maneira de arrancar, a xogar pola dereita ou pola esquerda,
Bueno, a segunda parte que se pega con Hugo Álvarez, Sergio Carreira, tío. Sí. Que pa O entendemento dos dous, para aplaudir toda a noite, tío, toda a noite. O entendemento dos dous, maravilla. Que animalada, Mario. Eu estou, de verdad, que non sei quantos equipos lle poden toser a este Celta. Pero eu digo, eu por exemplo, de Huguito, xa desde o Fortuna, que eu vía, o Huguito xa lle vía máis xa nos pés, o sea, o Huguito sempre foi un... Non, eu digo, Hugo Álvarez sempre foi esa chispa, esa maxia, ese... O Guito ten moitas cousas, non? Ten un talento descomunal, que simplemente hai que poñelo. Eu xa dixen que cando estaba xogando a Carrilero sempre dixen que tiña que xogar máis arriba, que era o xogador para xogar máis arriba. Está demostrando xa. Pero, joder, eses xogadores que non son Huguito, que son un pouco, pois eu que sei, Carreira, que lle costou tanto entrar, ou un Javi Rueda, que tuvo que ir cedido e tal, iso. Ou Javi Rodríguez. Ou xogadores... Javi Rodríguez, non sei que... Mario, cuántas veces, e digoche de boa tinta, cuántas veces chegaba o Bravo e Javi Rodríguez decía que se iba a ir do Celta, que xa non estaba para él, pero cuántos Bravos haberá dito eso Javi Rodríguez, e mira como está Javi Rodríguez, outra vez titular indiscutible no campo do Olympique de Lyon en octavos de final da Europa League para pasar a cuartos. É que un escenario que de verdad eu quero pensar en primeiro lugar que isto sirve para que no Celta, e creo que non é un tema menor, existan moitos menos Brian Bugarín, porque se tes un pouco de sesera e que estás nun sitio, macho, que a nada que teñas un pouco de cabeza e un pouco de pés, vanche dar unha carreira en primeira división. Hombre. É que impresionante, tío. Porque salen todos, e valen todos, é que valen todos. Non sei cuántos podemos decir que Claudio subiu, bueno, por subir. E despois, quiso facer debutar o oitavo, pero despois perdeuse por ligas menores. Pois creo que non vai ser o caso, macho. Creo que, lóxicamente, Claudio non xoga por eles. Non lle quero quitar mérito a Javi Rueda despois de correr para arriba para baixo por Albacete adiante en unha medianía de segunda división e agora ser a estrella totalmente incontestable dunha eliminatoria como pode ser seguramente unha das máis difíciles que viviu o Celta nos seus últimos anos. O de que comentabas de Sergio Carreira, bueno, é que non lle quero quitar non lle quero intentar vender que unha pizca de regalo do que teñen estes rapaces, pero que Claudio te pon aí e Claudio te convence de que de verdad vales, estou seguro. Home, e como eso non sei de verdad a donde hai que ir a buscar para topar unha cousa igual. Non sei. E é unha sensación de decir, joder, estou vendo a tele, abro Twitter, sale Claudio Giraldez en rolda de prensa e digo, é que estou vendo o Bayer Leverkusen, tío. Estou vendo que de repente o ano 2022 pois toca que o equipo de moda sexa, pois non sei, o Spal. E hai un adestrador ali que a hostia e que se van rifar para a selección alemana. Bueno, pois ese tío é o do Celta, macho. É que do Celta. É seguramente o adestrador máis señalado de casi de todo o planeta fútbol. Quer decir, se tú queres buscar unha erupción dun adestrador, o que decía por aquí no chat, decía de Inqui Cádiz, un adestrador que lle sepa sacar rendemento a unha plantilla. Non sei se hai outro igual no mundo. Sinceramente. No, esta no. Nin a esta, tamén quero decir, a ver, tamén quero decir, a ver. Eu hoxe estou empalmadísimo, Mario. Para min, a ver, isto é unha reflexión. Con isto non quero decir, pero o mundo dos entrenadores é moi complicado, non? Para min é complicadísimo. Non polo tema de tal, o sea, tú ves, por exemplo, un tío como Xavi Alonso, non? Que se vai ao Leverkusen, que saca un rendemento a hostia e pincha un título e mil historias. Chega ao Madrid e tú mira o que lle pasa, non? E quero dicir, para mí é o fundamental, sobre todo un entrenador, é que os xogadores crean nel. Que crean a mensaxe de... Que fai este home aquí? Non sei, pero me vai saltar o copyright nun momento. Que crean nel sobre todo, e o tema é que joder, que quero dicir que non estou dicindo que Claudio se vai daqui non vai a triunfar ni moito menos, pero quero dicir que as circunstancias de ser do Celta, coñecer a canteira, coñecer a idiosincrasia de Cruz, coñecer todo,
tamén xogan Sí, a sin favor duda, de que se Claudio, e retroalimentan. creo que Claudio co Celta é máis e o Celta Celta co Claudio é máis. Aspas saiu de aquí, non deixa de ser o sea, un xogador superlativo, pero aquí sempre van estar mellor e vai a rendir mellor. Non sei, quen lle ofrece máis? O Celta a Claudio ou Claudio ao Celta? Nova pregunta. No, eu creo que agora mesmo igual Claudio ao Celta lle dá máis Sí, que o Celta a sin Claudio. duda, sin duda. Sin duda. Que pregunta, Dios mío. Así de claro. Bueno, Ahora mismo Claudio... temos por aí, vanme salir os marcos descuadrados, porque me falta que acenda a cámara. Non entendo moi ben que está pasando nesa casa, pero podo imaginar que nada bo. Eu creo que... Eu... a ver un momento, porque... A min está me sonando a que nos tiran o directo Jargueceta por copyright. Eu non me estou enterando da película, Mario. Eu creo que aquí xa perdimos todos a cabeza. E digo chover. É lógico. É lógico. Pero para eso que cante el, joder. E que isto... o sea, eu esta entrada cunha pantalla vermella non entendo. Eu tampouco. Hola? Ui, espera, Hola? que puxen o Alex? marco da ida. Hola? Hola? Hola. Hola? E vais? Pero que ha pasado? A tomar por cu. Pero Alexandre. Arréglate. Bueno, e non será Mario que se olvidou do gazpacho. Hostia, se olvida do gazpacho cos que claro, 25 litros que bebeu o último día. Hai cousas que non se poden perdonar. Eu xe dixen a miña nai. Co contento que vai vir Alex, se estamos hasta as 3:30 da mañá, vai estar hasta as 3:30 rillando. O Belis caeu na marmita da pócima dos galos e Alex caeu na marmita do gazpacho. Bueno, Mario, no que ven o noso querido Alex, temos que falar de todo. Do que foi o partido, máis alá do Celta como proxecto, que creo que merece un espazo, por suposto. Temos que falar do que foi, non sei se o partido, sino a propia eliminatoria como tal, porque creo que a capacidade de non caerse do partido, cando tanto na ida como na volta, o árbitro fai moito para que tú te vayas, para que empecen os piques, para que te desestabilices, para demais. Non sei. É que eu que non acabo de entender é, o sea, a Niakate expulso e así, que vamos a falar de eso, Mario. Tens razón, vamos a falar de eso. O sea, directo e al grano, eu penso que tal. Pareceme unha barbaridade, o sea, a Niakate enseñas unha roja de tal e a do penalti que é bastante máis clara e peor, porque lle deixa o pé aí que podía habelo mancado moito, quer decir, que podía habelo mancado de verdade. Eu pensei de verdade que dixen, a min fan miso e o tobillo vai, o sea, cólgame fijo, pero quer decir, en un pita, pero a ver, e digo así, que o árbitro non tuvo unha boa noite, eso está claro. Buah. Pero que podes chegar a entender que ao mellor o árbitro non o vise polo que fose, non lle cadra ben un ángulo e non ve que o pisa ben e todo iso. Pero o VAR que me expliquen por que o VAR non entra cando pode ser un penalti clamoroso e cando hai que revisar todo iso, por que non entra e por que non se revisa iso, joder. Non o entendo. Bueno, non entendo. Vamos a ver rapidamente o que foi o non penalti de Tagliafico. Ah, no, espérate. Vaya barbaridade. Este non é. A ver, un momento. No, aquí está saliendo expulsión. Vamos a intentar buscar. Aquí está. Esto está fantástico. Minuto 1 do partido. Bueno. Para min que lle faltaron huevos tamén un pouco aí sendo no minuto 1.
Dios, é que tú mira por favor como lle pisa aí. É unha Pero animalada. fíjate como dobla o rollo, é como mira como dobla a rueda despois cando lle pisan. Uah, Como dobla o pé que dices tú, que lle puido partir aí. Que lle puido facer unha fisura no tobillo facilmente, Dios mío. A ver, que eu non sei hasta que punto isto é voluntario ou non é voluntario, tal. Creo tamén que non hai ningún penalti voluntario, lóxicamente. No, a ver, o de Bernardo Silva onte igual pode ser un pouco máis voluntario que isto. Pero a ver, é que mira isto, A ver, tío. Mira Pero eu está creo que non é a voluntariedade de facer penalti, eu refírome á voluntariedade de ir coa plancha por diante cando sabes que perfectamente vas a impactar ou podes claro. impactar nun... Eso é voluntario, joder. Pois que non é voluntario facer penalti, claro que non. Bueno, eu creo que todos nos estábamos debatindo en vai sacar cartón vermello ou non, a ver como se castigan estas pisotós, estas planchas en Europa, e de repente sigue o xogo tan tranquilamente. Primeira parte de desconcerto por parte do colectivo arbitral. Eu non o entendo. Lin incluso a Míster Asubío, e atención porque Míster Asubío non o entende. O sea que nos queda. Normal, é pero como vas a entender? Quero dicir, porque é o rollo de que o árbitro xa erra, o sea, que sí, que é un erro clamoroso de queiras, pero dices tú, pero bueno, pódese dar, refírome, pódese dar a circunstancia de que non o vexa ou de que algo... Eu poido entender que ao mellor nese lle cadra un mal ángulo ou algo e non o vexa claro, non? Ou que o impacto non o vexa como ten que ver. Pero eu digo do VAR, o do VAR é sangrante. No, claro, o VAR pero que non que entra o VAR, eso é hai que pôr o un foco no VAR. atraco de... Pero que vamos Madre a mía. vamos a pensar, que poido interpretar aquí Como que poido interpretar o VAR? para non chamar? Quero dicir, que pensou? Podo decir, bueno, pois igual dalle que pensou? Pois non primeiro sei lle nos dá o balón. billetes Non sei se nos billetes que igual lles deron, non sei se estaban pensando, non sei, en que, eu que sei, era o minuto eu non sei se foi huevos non entrar, pero que é unha posible vermella, é un penalti, aparte o balón sale casi ao momento aí que paran o xogo e entra o árbitro a falar, Sí. a acción pódese revisar perfectamente e ver que é un penalti clamoroso. Eu non entendo. Para min é penalti e vermella. Para min é penalti e vermella. Se lle enseña a de Niakate, esta ainda é peor. É peor. É que o Mario, eso é o que non son capaz de entender. O sea, si tú sacas... Vamos a ver o vídeo tamén. Si tú sacas o cartón vermello a Musa Niakate apenas 15 minutos despois, por isto é que te estás desvirtuando como árbitro. O sea, no, o tío flipa. Como non vai flipar? Como non vai flipar de que lle saques a roja? É que é o mismo, tío. É o mismo. E lle saca a roja. Vamos a ver. Estamos vendo aquí a imagen. A roja, comenta Arcos, eu penso que a roja é por compensar. Pero que aquí o único que está dicindo é que eres un puto cenutrio e que non tes criterio ningún. E ainda por riba o propio Javi Rueda, que chupas todas, tío, porque eso tamén, joder, macho, e ainda lle quedaría por chupar alguna máis. Pero como va a sacar vermella por isto? E pasar de todo, é que é moito peor a do penalti, tío. Non sei se estás vendo directo, pero eu estou vendo aquí a comparación dos dous pisotos. É que non hai color, tío. Parece que igual a da expulsión é un pouco máis alta, pero non sei, xa te digo, gustaríame, creo que o debate aquí, incluso ca xente do chat, o debate é que interpretou o árbitro por pensar con que se equivocou. Eu creo que o erro xa o saben todos os árbitros que actuaron neste partido a estas horas da noite, pero a que se agarran para non pitar penalti, tío? É que eu non entendo, de verdade que é non sei. Non hai moito máis. Do máis sangrante que vin en moito tempo. Eu digo en serio, non recordo un partido no cual estuvera tan desconcertado, porque despois houve unha amarilla a Starfelt, unha amarilla a Javi Rodríguez, algunha amarilla que non vai para outro lado. Quizáis a intencionalidade de que Arcos, pois non sei, é que non sei.
Da igual, aínda que non sea... É dicir... E atención porque aparece Mr. Asubío por WhatsApp. Creo que, Vamos a ver. creo que nos está dicindo sí, sí. que poñamos algo. A ver. A ver. Porque Mr. Asubío, como xa Sí, avanzamos mándanos aquí, aquí Mr. Asubío un non dá saludo. crédito. Bueno, espérate. Espérate porque pode entrar aquí un holgorio. Vou ler eu, que xa teño no WhatsApp aquí, e xa me mandou directamente, xa me sale o que di el. En plan, que pode interpretar que non funciona o bar, polo que se fose. Que non funciona. Claro, que, En plan, igual ainda non encender unha cociña ali. Claro, que podemos interpretar? Podemos interpretar que o árbitro deronlle unha acreditación e non é árbitro, vale? Despois, Está ben? que interprete que Rueda invade o espazo de Talia Fico, pero iso non se pode dar ao puntear o balón ao Céltico antes da pisada que recibe. Non me deixarías marchar. Se corte peño que o estranxeiro tamén non va lugar. Dentro por dentro se está. Fico escutando no vento, todo acento, sigo lamento, segredo. Orgullo que me da no peito, somos do mar. Vento, muero por está. Sigo escutando no vento, te acento, sigo segredo que me somos Bravo. Faltanos a cámara Bravo. para saber quen carallo está cantando, porque claro. Claro. Monte, todos valeiros, fusen da morte, fame en Galicia, pura Ollo. Eu creo que ese non é Jargue. Pero pon a cámara. De bocas tormentas comendo norte, voltas de fronte a miña casiña, familia que nunca se rompe, al horizonte, manchan los pobres, van para la celo, van para los barcos, van para el pueblo, van para la ría, una chea de cartos, as mulleres con dobre papel, criando soiñas no campo, vidas de vivos vou levando fuciños na mano codeando de tantos, entre as nubes na miña terra, choiva, o aceo celeste, sangue celta, voltar a sentir unha aperta na chaqueta unha foto que pesa, non podo esquecer a promesa, a tristeza, se non está por manter a fauteza, mariñeiro, migrante, pedinlle a Virxe do Carme que lo proteja, que non les falte, hasta que las manos aguantes para o navegante, o que está fora, que siga adiante, busca melloras, tempos de antes, son como ahora, voltaré, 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 voltaré. Voltaré, Eu xa me fui. voltaré, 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 voltaré. Ajá. Hola. Hola. Eu a esta hora da noite non dou crédito co que está pasando. Aquí non aparece nada. Ollo. Ollo que se abre aí unha cámara. Ahí Ollo, está, ollo. sí señor. Aí estamos. Señor Alex. Paces. Boas noites. Señoras, boas noites. Isto é unha cousa... Espera, porque entra Alex e xa se me peta o Discord, por suposto. O Discord... Este canto a capela. Sí, O que cante el, pois canta toda a familia. Faltoume que puxeras a cámara. Pero outra vez se vai. Pero bueno, Daba vergoña, as mulleres daballes vergoñas a ir cantando. Sen cámara, mellor. maldito Discord. Oye, xente do chat, por favor. Que alguén me diga que fago co Discord, tío. Porque de repente entrei un directo e quedou así para sempre. Teño que entrar o sea, na pestaña do OBS por Discord, quito, poño outra cousa, volvo por Discord e volve a ir. Pero bueno, antes de nada, he de pedir consellos
que falta me fan. Saludamos, por Dios, a esta rapaza que está aquí a estas horas da noite e mañá hai que ir ao colegio. Ou non? Aí ponte. Ai, mamá querida, está de ponte. Esta tía vai coller unha borrachera. Hai xente con moita hoxe. sorte polo mundo. Que borrachera vai coller esta rapaza hoxe, Dios mío querido. Ai, mamá. Home, borrachera non. Borrachera absoluta. Borrachera Tenemos tú. é que nin de chuches. Nin de chuches. Oye, sabes que, Alex? A miña nai díxome se iba a ir a Vigo este finde para levarte... Que a miña nai me dixo, me preguntoume se iba a ir a Vigo este finde para que che levara limóns do meu pueblo. Pois se ves... Mira outra como Sabes? dice. Pero tú fijaste, é falarlle de comida a Alex e xa especialmente xa se pon en plan, bueno, tú se traes aquí... A ver, Alex, outra cousa non, pero de comida eu penso que estás falando coa persona idónea. señor Alex, Eu creo que é interesante que tiñes un calvo na calva. En vez de ter unha calva, tes un calvo directamente, ¿no? Como estás? Como estás? Aquí xa estuve falando de sentimentos, de proxectos, de cuánto diñeiro lle hai que dar ao señor pelao que tes aí na cabeza. Non sei. Pregúntoche simplemente como estás. pois exultante, feliz, orgullo, pois o que ten que sentir un celtista, pero non só despois dunha victoria, Pero desta tamén cando se especialmente. perde polas cousas que se están facendo. Ostra, pero desta, macho. Desta hai que sacar un pouco de peito. E non quero ser eu quen fale de sacar peito, precisamente. Bueno, MVP, quero MVP. decir, así que... dale, mira. A ver. Ai, Sí, ahora sí. Esta tía hai que ficharla, de verdad. Tanta historia que o pai lle prenda a cámara que fala a rapaza, porque si non... Bueno, vai ser unánime que un dos MVPs de hoxe vai ser a Hugo sí ou sí, o sea que isto... Non vos queda máis narices, sinceramente. Son moitas cousas, Alex, son moitas cousas. Falaremos lixeiramente un pouco máis do que estábamos vendo podemos seguir por aí realmente. Sacas unha bufanda de contravento e marea e claro, contravento, marea, lume, terra, non sei quantos máis elementos podemos sumar, porque eu, Alex, o que vivín hoxe é para pagar Os todo. colegas do outro pelao, colegas do amigo Uxío tamén contra eles. E chamoulle pelado ao Xío. Xa para entrar, isto é impresionante. Que empeza, por favor, por unha valoración arbitral. Pídoche, señor Alex. No, pero un momento, un saludo e unha aperta ben grande para o Xeo que nos mandou por WhatsApp para que poidéramos ler todo iso, que é un crack, pero Teño aquí. o que poidese interpretar, claro. O árbitro. Dixo que era penalti ou que non? No, o sea, en plan, para ele é penaltísimo. É penal e mínimo amarilla. Mínimo amarilla, sí. Home, é moi obvio, eu creo. Pódese che pasar a pisada en vivo, pero o VAR é inentendible que Andreu Dalas non chame a pelto ao monitor. Eu creo que esa é a conclusión unánime, non? Eres un cazurro se non o ves en directo ou non, pero si hai un tío con 50 pantallas que non o ve, amigo. Dime aquí por privado, o Xio díceme penal e vermella para el. Para min tamén. Eu botei penal e amarilla. Pero bueno. Para min o de vermella é xa, pero digo, e non só iso. Esa na volta foi un arbitraxe lamentable, pero hoxe igual, porque para min a vermella ao León non é vermella. Claro, pero o criterio tibia, claro, pero digo eu, pero se o criterio do árbitro, é enseñarlle roja ni a caté, a do penalti para min é máis. É ainda peor. Por iso mismo. O sea, eu creo que intenta corrixir un erro pode ser. Pero por que? Por que vai corrixir un error no minuto 17? O sea, eu non creo que el saiba no minuto 17 algo que non soubera no minuto 2. No, pero sentimento de culpabilidade, supoño, non? Pero se é despois do descanso, bueno, igual veo a xogada ou alguna cousa,
pero el, eu entendo que no minuto 17 non ten maior información da que tiña no minuto 1,5. O sea, A ver, tamén decir que nos vídeos marcadores do campo saen repetición. Entón, igual pode ser de aí ou do... Entón, eu creo que con moitos máis erros. Despropósito. un despropósito A segunda- absoluto, pero moi en contra do Celta, Ostra. Eu entendo que cartón vermello pode non ser cartón vermello, pero eso non significa que o Lyon non tuvera que ter un xogador expulsado e ademais un penalti en contra, por si fora pouco. Tagliafico hoxe tiña que ter Sí, sete amarelas sí. e 3 vermellas. O de Tagliafico foi sangrante Eu hoxe. celebrei a primeira amarela porque digo, expúlsao. Non, é que non tiña amarela aínda. Minuto 81 creo que foi cando sacou o primeiro Sí. cartón. Impresionante. Bueno, iso o que non entendo é Son o moi que non malos, entendo é tío, que por Dios bendito. pero digo, o que non entendo é a actuación dun árbitro que teóricamente tú lees en todos os lados e probablemente se non é o mellor da Europa League ou dos árbitros que arbitraron por aí seña dos máis top. Pois O sea, que en plan, entón, lendo pero opinións en que xeral, necesita o Xío para chegar a Europa League entonces? Para estar no bar, ainda que sea desde Vigo, que lle poñan unha pantalla. E xa Oiche, está, que lle paguen ben. Pois xa fai. eu discrepo educadamente sempre desde amigo e tal, pero discrepo moitas veces con el e tamén discuto con el de cousas de tal, o sea que Non sei, o de hoxe pero ver, sobre todo, eu o sea, penso- o do eu penso penalti que- é un minuto 1 e é un penaltazo clama ao A ver, cielo, pero eu- despois ves as amarillas a Williot, a amarilla a Starfelt. Xa, Como vai o ver, partido no minuto? eu penso que o tema dos árbitros aí cando vai un pouco a cousa de ver isto ou outro, que decir, o problema dos arbitraxes é que se houbera unha norma que fose clara de algo, pero é que hai moitas normas que son moi interpretativas e dai veñen sempre os problemas da Hoxe non me interpretación vale. de cada un. Hoxe sinto, pero isto non lleve esa explicación de ningún tipo. Eu penso que mitad das veces tamén é culpa das normas que se dictan que ao mellor pues, non acaban de ser como deberían. E logo levan a culpa aos árbitros. Bueno, o caso é que o Celta se liou a morder. O Celta fixo unos, eu creo, moi bons 10 primeiros minutos. Soubo recomporse tamén desa tomadura de pelo. Que tenemos que abrir o melón tamén de por que Javi Rueda está no chan, Claudio Giralde dalle a risa no banquillo e o resto absolutamente de xente de azul celeste parece que non vai a cousa con eles. Isto a mí é unha cousa que creo firmemente que lle perxudica ao Celta ano tras ano. Non sei, lóxicamente non quero pôr a responsabilidade nos xogadores do Celta, pero se te acaban de torcer un tobillo, pois que menos que irte comer o árbitro, non? Entre 3 ou 4, quero decir. Despois, solo ella o Aspas o que se acerca ao árbitro, move un pouco os brazos, e que porco e que protestón e que pesado ella o Aspas. O menor, é que tiñen que ser 10 xogadores así. E o 11avo é o que está no chan. Bueno, non sei que opinión tedes alrededor disto. Xa digo que recalco que non quero culpabilizar os xogadores do Celta, pero creo que é un mal endémico nos últimos anos deste equipo. Nada que non comentase eu fai unha semana, o sea, aos árbitros está feo, pero es que xa o dicen, o sea, para que te piten un penalti hai que tirarse, e para, pues, se queres forzar que te piten algo hai que comerse ao árbitro. E somos moi parvos, moi parvos. E contra o Betis no Villamarín pasou, É unha pena. no anterior partido contra o Lyon pasou, hai que... Neses momentos son os únicos nos que voto moito de menos a Cabral. Hombre. Sí, señor. Bueno, pero a ver, se vamos un pouco a profundidade do tema, eu penso que o fútbol é dos deportes en canto eu vexo outros nos que máis se simula, nos que máis se está facendo triquiñuelas para tal, nos que máis presiona o árbitro para isto, no que máis tal, cando noutros non se tan... Hai igual máis diálogo, hai máis cousas, pero non se tan... Non sei, para min o fútbol, a verdade, que nese aspecto ten que mellorar. Quero dicir, con isto non quero dicir, creo que o mellor sí que o tema dos árbitros é algo que se pode tocar, pero creo que tamén por parte de como está feito o fútbol e de en xeral a cultura que temos agora mesmo
como se lle fala aos árbitros, de moitas historias, aí hai moito que mellorar e creo que bueno, que van por aí os tiros, non? É dicir, eu cando empece a deixar de ver que haya tíos que se tiren de piscinazos e cando empece a ver cousas de tal, ese seño un pouco máis legal, pois igual que tamén cambia as cousas cos árbitros. Non sei. Creo que se por aí. retroalimentan uns outros, Sí, totalmente, Que cando totalmente, tú non te tiras o chan e non te pitan as cousas, Sí. pois Pero fas refírome tirarte por todo. que isto non é todo blanco e negro, é que hai moito gris, Sí. e non hai que andar tampouco porque ás veces todo é sacar antorchas e queimar todo o que viña por diante, non? A mínima. Entonces, pareceme injusto tamén. Vamos rapidamente a actualizar antes de volver ao plantexamento inicial do Celta. Creo que hai que empezar por como saliu o Celta de Claudio Giraldez no campo do Olympique de Lyon. Pero por actualizar, simplemente estar pegados á actualidade, Cambiaggi mete o 3-4 a favor do Bolonia. Polo tanto, a Roma a esta hora da noite está fora da Europa League. E Brian Zaragoza entrou no minuto 110. E 2 minutos despois marca o Bolonia. Estou vendo o partido na televisión. Non lle desexo mal a Brian, ni moito menos, pero Se podía gañar a Europa League con Brian de Pufo, verdade, Pablo? volveremos a mirar esa historia próximamente. Oye, o Stuttgart fora da Europa League tamén. Quedou fora tamén o Lille, pasou o Aston Villa, pasou o Porto. Dato curioso así rápido, en plan, Ángelo Stiller, un superclase como a él, non está entrando nas listas de Alemania para o Mundial e probablemente ni no leve ao Mundial. Ese non era o rapaz este que quería o Madrid, que tiña a nariz así un pouco como un pan de pizza. Exactamente. Bueno, pois pasou o Betis, pasou o Nottingham Forest en penaltis, pasou o Friburgo e pasou o Celta, amigos. Pasou o Celta. Ai, mamá querida. Bueno. Nosotros en un rato subimos a Peinador. Ostras. Hai xente aquí pensando xa. Joder, outra vez o Discord, Dios mío querido. Que quen tome e abandono o directo, Hai xente que vai ir a Peinador, dicen por aquí xa. A que hora chega o avión, Manuel? Non sei, pero o vuelo que igual abandono o directo. O vuelo desde ali non teñen, igual será un par de horas. Pois non sei. E digo eu, Alex, deberías ir ali e facer de corresponsal. A 1 da mañá chega o avión. Chega a 1 da mañá. Quen tome e gol. 1 da mañá, espero Pero estar isto... Deixo a Alison aquí na silla. Exactamente. Alá, con micrófono. Claro, que fale Alison por ti, queda aquí na tua representación e la tal, e tú pala. Cuánta sensatez ganaría este programa, Sí, señor. Bueno, queridos amigos, Mario Seijas, o Celta sai cun 11 previsible para ti. En parte sí, pero en parte non. Quero dicir, é que o tema de Claudio é que eu esperaba, pois, sabendo como é, e intentando un pouco sorprender, pois para mí sorprendeume porque sacou o 11, digamos, casi máis titular que podía sacar, non? Ou para xogar contra un Lyon. E sendo partido rocoso, a min non me sorprende, non me sorprende porque realmente se vas a unha eliminatoria que queres pasar e tal, pois sacas casi os 11 mellores que poden facer según o que teñen que facer o traballo no campo, non? E como atacar. Para mí sacou do quitado, claro, faltaballe Borja e faltaballe Mínguez e tal, pero quero dicir, se non tes, pois era o 11 máis titular que podía sacar prácticamente, non? Creo eu, do que tiña hoxe. Cambiarías ao mellor a vecino por Miguel Román se estivese, cambiarías a Borja por Pablo Durán probablemente, dependendo, pero quer decir, saca un 11 bastante titularísimo. A mí quizáis non me sorprendeu eso, tampouco me sorprendeu porque en saída de balón salía con 4, non salía con 5, e fixo a verdade que un plantexamento moi bo porque tanto Ilais como Fer eran os dous mediapuntas por diante, digamos así, de vecino a hora de xogar o balón moitas veces, sempre se facía un pouco de superioridade polas bandas en 2 contra 1 con ese media punta coa incorporación de Rueda e incluso ás veces coa de Carreira facendo 3 arriba naquel lado e cousas así. Estivo moi ben, a verdade que o plantexamento de Claudio saco o sombreiro porque soupo levar en todo momento, o Lyon non deu axustado
baixo ningún momento Ajá. a presión desde o principio, e unha vez que se queda con un menos, o Lyon xa imposible que poida, digamos así, facer a presión ben, e ten que ir a un bloque baixo no que o Celta pues, sale beneficiado e controla e domina todo o partido, todo o tempo. Pero Entonces, pues, son 20 non sei, minutos Claudio, contra 11, que non o expulsan no Claudio, sí, minuto sí. 1. Pero digo, Claudio para min maravilla, o sea, como a sempre, Bueno, iso, pero bueno, Claudio como a min... sempre, para mí mellor que moitas veces. Mellor que na ida, Bueno, por pero exemplo. quero dicir, é raro que saque un plantexamento mal Claudio, despois Sí, na pero a hora de execución a mellor que pode ser mellor ou peor por parte dos xogadores é outra cousa, pero Claudio igual era para min, non sei se un dos debes, porque a veces plantexaba era regulán, quizás o ano pasado máis, pero despois sí que, digamos así, axustaba moi ben, e as segundas partes dos equipos de Claudio eran ou sempre foron maravillosas. E agora, pues bueno, agora creo que plantexa mellor e que tamén corrixe ben e todo iso, casa que os xogadores fagan o que tal, pero digo, é que tamén, fijadevos, se o ano pasado estábamos ilusionados, eu ainda é que xa non se pode ilusionar un máis, macho. a min sorpréndeme, Alex, o dato de campo do Olympique de Lyon, un equipo que perdeu un partido, gañou 7 nesta Europa League, directo a octavos, unha parada de Jonas Rado en todo o partido. E que o Celta mexeu polo Lyon. Lógicamente, o cartón importa, pero bueno, creo que xogou mellor. Con 11 tamén. A ver, foron 20 minutos, que non foron 45. Pero tampouco foron 2 minutos. Quero decir que non foi na primeira xogada que Tagliafico vai para fora. Que ainda pasaron 20 minutos e creo que o Celta saliu a ser protagonista. Saliu, pois quizás a gañar o partido con máis gañas do que podía ser o que víamos do Lyon. E para min, xa digo, malia a expulsión, unha decepción absoluta do que me esperaba deste equipo ou do que infravaloraba o Celta, que creo que tamén pode ir por aí os tiros. Buah. Espera. Gol de la Roma. Non, penalti, que non penalti, non sabe se pitar ou non, quedouse o árbitro así, logo mira ao linier e al final non o pita. En final. Non, piscinazo. Pero estivo o árbitro que non sabía... Pois queda fora tamén a Roma. Pois, a ver, respecto ao partido, pois sí, es que para min foimos superiores. Iso pasa por ter a boca demasiado grande, porque Fonseca dixo en rola de prensa que agardaba un Celta atrás e que iba a ter o dominio e tal, e ti con Claudio non podes confiarte. Gustoume moito o plantexamento, o que sacou, todo o mundo pedía Aspas, que nestes partidos Aspas, pero Aspas Pedío. tanto tiña que estar cando entrou precisamente. Partido moi serio de todo o equipo, moi serio. Cando... A ver, vou dar un spoiler. Ajá. Cando o Pufo pode ser Pablo Durán, co que Pablo Durán aporta, o sea, el partido de Pufo de Pablo Durán é sobresaínte do Celta, porque Pablo Durán menos dun 6 nunca dá. Pode estar máis acertado, menos acertado, pero cando ti dis, pois plantexaste que sexa Pablo Durán, significa que o partido de Celta foi descomunal. Serios en todas as líneas, Marcos Alonso como ano pasado, Starfel como ano pasado, Javi Rodríguez como ano pasado, Rueda e Carreira agótanse as verbas deles. Vecino, hai que falar de Vecino. Ui, Vecino. Hai que falar de Vecino, que xa o dixen eu, que é o típico futbolista que parece que non fai nada, pero fai todo. Hai que falar de Vecino. No, eu non compro eso de que parece que non fai nada. A min este tío apasioname. Para os que ven no fútbol cos ollos e non co cerebro. É dicir, o típico mediocentro, o Busquets, que Busquets parecía que non facía nada, se analizas o que ves na tele, e o facía todo. E o nivel de Xavi Iniesta moitas veces tiña que ver con Busquets. Pois a iso asemella Vecino. Eu sabía que era un fichajón, e o dicen dende o primeiro día, vai ser máis importante que Ilais Moriba de aquí ao final. Ilais Moriba moi ben tamén, non sei,
aínda que notaselle que físicamente, É porque es que, que é tivo que é que normal. xogar casi, É normal, joder. casi ¿Cuántos todo minutos lleva este tío? Levará físicamente. 3000 minutos casi ya. E igual os tres máis frouxos, por así decirlo, que foron a contagotas de Tallit, pois son Bilio e Fer López, que tiveran detallitos, pero non tiveron esa consistencia, e Pablo Durán, pero vamos, mención especial a Claudio, porque é moi fácil retirar do campo os adestradores prescindirían de Starfel. E iso sí que foi un Correcto. cambio, un troco moi valiente. Eu dixen no descanso, ten que quitar, bueno, non, eu son dos que non houvese agardado ao descanso a trocar a Billiot porque faltaban 10 minutos e eu dixen, eu non agardaría descanso. Es que calquer balón que veña, estires os brazos e veña o listo de turno, meta a cabeza aí e amarela. Gañas que tiña. Na área que te toquen, Chao Chan e segunda amarela. E coa segunda, aínda que che toquen, non pode entrar o VAR. O sea, de circunstancias por las que Bilio coa súa inexperiencia podía ser expulsado. Giraldez aguantou, saiu ben, e eu dixen no descanso, ahora sí que o vai trocar seguro, e eu tamén trocaría Starfel, pero seguro que non o fai. O falei coa muller e coas nenas. E seguro que non, pola importancia que ten Starfel neste sistema, porque tes un tío de 1,90 aí como Yaremchuk, é dicir, falará con Starfel no descanso para que esté tranquilo e sairá sen brazos e sen tal, pero así non pode xogar un central. Cando vin a Idú dije inconmensurable. Logo Fer López amarela, ao minuto seguinte fora. Que Oh, podo decir todos nada os malo. cambios ven, Todos os A cambios ven. afección, Sí, sí. dende a televisión, a afección do Celta máis que a de León, casi. Pouco máis hai que decir. E digo eu, Partido no, perfecto. para os cambios, para os cambios de... Como quería pintar a xente, o Aston Villa sí que é un equipo moi superior cando a xente non sabía que les ir, eu dixen, buf. E digo máis, agora que pasou a eliminatoria, corpo técnico prefería o Aston Villa. E a min eso pareceme de... O sea, si estoy con Claudio en todo, en eso precisamente non estou. No, eu tampouco. Xogar, Joder, pero sí, la tampouco. manera de xogar igual, pero es que, o sea, a diferencia dun equipo a outro, que queres que che diga? Moi grande, sí. Lyon, pero vamos, saiu ben. Friburgo, equipo moi físico, pero moi endeble Bueno. atrás. Creo que pode selle facer moito dano. O Friburgo Bueno. do ano pasado xogaba o fútbol que dá gusto. Este ano está ben, non é un equipo random, está ben, pero non se acerca ao nivel do ano pasado. E digo, a defensa fai moitas aguas e podemos facer un equipo máis físico que nós, tamén poden facernos dano así, pero en defensa eu creo, o sea, para min somos favoritos, aínda que Claudio vai decir que non, pero somos favoritos contra o Friburgo, pero hai que ganalo, que tamén era favorito o Lyon. E tamén éramos favoritos co Albacete. O que pasa é que nos vamos de cena. Bueno, non nos engañemos que o Friburgo ten máis equipo do que nos parece, O Friburgo ten máis equipo do que nos parece. Eu dixen que Se non un clavou equipo 5 tal, hoxe. pero en defensa, dime como son en defensa, Mario. Bueno, o que pasa é que son bastante lentos, eu creo, sobre todo. Por exemplo, o Ginter é un tío que é un centralazo do copón, pero correr para atrás costalle moito. Eu penso que igual por aí sí que, quer decir, o Celta parte con xente que ten rápida arriba e todo iso, se lle pode facer moitas cousas. Sí que deixa moitos espacios atrás, é un equipo bastante blando, pero encanta a rapidez. Igual en posicionalmente, se están en bloque baixo, sí que sufren menos. Pero o Friburgo é un equipo que tamén ás veces se bota para arriba e todo iso e pode sufrir O moito. Friburgo non xoga en bloque baixo. Por eso. No partido de Friburgo hai moito ida e volta, e creo que nese tipo de partido o Celta... Eu teño unha pregunta. Friburgo é físicamente moi parecido ao Stuttgart, o que pasa é que o Friburgo non ten a El Canús, non ten a... Exactamente.
Exactamente. É unha versión máis light do Como Stuttgart. dereito non me acordo de 20 anos, como se chamaba o Moreno? Sí, xa sei que dices, pero no, tampouco ahora mesmo non dou tal. Pois, o sea, que non ten esas individualidades que ten arriba o Stuttgart. Eu teño Así que... teño unha pregunta. Bueno, ten a Vincenzo Grifo, que é un mítico de tal, como un Miticazo. pedreito que te cagas. Xogador peligroso. Creo que además hoxe, polo que lín en algún lado, que ademais estivo ben. Evelyn se llama o do Stuttgart. Bellinger Wesley. Teño unha pregunta. Alisson, que nos podes dicir da defensa do Friburgo? Non sei. Pois eu tampouco. Non viste o Que carallo vou saber do Friburgo? É que hostia, están aquí falando do Friburgo, digo, que é como Stuttgart, pero que corren menos. E de rañala por aí, home, que me estás contando. No, máis lentos, digamos así. Non é que corra menos, máis lentos. E exercen peor a presión e todo. O Stuttgart é un rival moito máis difícil pero moito máis que o Dios mío, que o Friburgo. Eso dicen. A ver que Fijo. hai novo tuit de Uxío. Ollo. Porcentaxe de ganar Europa League para Football Rankings. 2% para o Bologna, 6% para o Friburgo, 8% para o Nottingham Forest, 9% para o Braga. E no top 4 aparecen Betis cun 12%, Celta de Vigo con 14%, Porto con 15% e Aston Villa con 28%. O Celta é o terceiro equipo según Football Rankings, según Opta Analyst, con maior posibilidade de gañar esta Europa League. Os do Betis impugnan iso. Bueno, a todo isto, xa que nos vamos a Twitter, ou xa que nos fomos un pouco a Twitter, Qué bonito. entonces para a seguinte toca churrasco con Alex de Llano, ¿no? Toca churrasco con Alex de Llano, efectivamente. Alex de Llano. Vamos a mandar un tweet, tienes razón. Algo de... Mande, Jay. Dille, entonces toca churrasco, ¿no? Voy a escribir algo. Bueno, amigos, que sé que é un pouco celtista. Quen Quintana, dice? sí, un pouquiño. Home, fala bastante ben do Celta, usted. Simpatizante. Por Ollo. como fala Celta, notaselle aí que Oiche, gusta. sí. Tweet de hoxe, espera que se va a empalmar Pablo. Tweet de hoxe, Hugo Álvarez, mi jugador favorito del Celta. Hostia, Cuidado. é que Miguel Quintana dixo. Ese Miguel señor Quintana que se hoxe. peina para atrás sabe Tuiteou, de no, está tuiteado. Sabe pero de carallo da pelota ese cabrón, tío. Hostia, se vedes algo raro por aí é Pablo. Bueno, a Roma eliminada, por certo, A Roma eliminada oficialmente. Hostia, Brian Zaragoza. Coitao, Brian. A ver como vai ao Mundial. A ver se vai en carretilla, en bicicleta ou que vai. O pobre de Brian. O Mundial. Home, a ver, aquí en Ourense hai un bar que se chama Mundial. Non sei se valdrá este pobre. Igual vai aí. Igual vai ao Mundial aquí. Sí que me tiñe moita cera, porque ao principio, como dicen, vino con unos aires que non tiña que ter, creíase moito máis do que era, mellorou moito o comportamento, non desexolle nada malo, pero tamén, sen querer faltar al respeto, sabíamos que Brian tiña máis virtudes, aparte o sea, que a inteligencia non era a súa maior virtude. No. Pero a ver, estás no Celta, comenzas a destacar, a sacar o fútbol que tes, e non se te ocurre nada mellor que trocar de equipo. Saes de rebotado, entre comillas, do Osasuna, que tampouco fixiste aí gran cousa. O Bayern non che quere. No Celta estás nun ambiente tranquilo, vas mellorando o rendimento e tal. Hai que ser torpe ou bruto que para non hai, cambiar nese momento. Que non hai por onde collelo, home, non hai por onde collelo. En fin, amigos, que deixémonos do pobre Brian
Un rival menos tamén para levarse esta Europa League. Creo que a Roma era un dos claros candidatos. Pasou o Forest, finalmente. Non sei se tedes algo de medo ao Forest, pero creo que é momento de falar de como xogou o Celta este partido. Porque eu creo que hasta o minuto 45 podemos ver un partido. Falabades antes dos cambios. Eu creo que axuda moito o desconcerto con este tío que estaba arbitrando, porque digo que en cualquier momento vai a facer un aspaviento e vai sacar unha roja porque non sabe o que está facendo. O sea, alguén plantou a este señor aquí, deulle unha camiseta amarilla e díxolle a correr. Rascou así un pouco o bolsillo, veu que tiña unha cartulina e dixo, bueno, pois esta para ti. Despois veo Starfield, outra para ti. Que digo, pero é que hai cousas que non son nin falta. A tarjeta que saca despois a Javi Rodríguez, para min é das peores, é das peores. Pero a de Starfield non era falta. É que non se entende, tío. Non se entende. O sea, é que é desconcertante decir, que está pitando este tío, por Dios? É unha, é outra, é outra. Estás con un run de que no minuto 1 xa te tomou o pelo, tanto el como da pantalla. Bueno, eu creo que tuveron moito que ver a entrada da Idú e de Hugo Álvarez por ese certo desconcerto. Pero a partir de aí, amigos, eu creo que foi un monólogo do Celta. Recordo xa hacia o final algunha do León, creo que hai algunha oportunidade en fora de xogo e demais, pero creo que o dato de unha parada de Jonas Radu Mario fala de que o Celta foi infinitamente superior a un León, que sí que tiene un xogador máis, pero non por iso o Celta se lle dá sempre especialmente ben xogar 10 contra 11, non por iso o Olympique de Lyon na súa casa ten que ser un actor completamente secundario do partido, e non por eso temos que infravalorar o partido que fan os carrileiros do Celta, que para min son os que dan esta eliminatoria, non só este partido, sino esta eliminatoria. Bueno, o partido daio o señor Claudio Giraldez, por plantexamento e demais. O tema de que... Pero Claudio Giraldez, cando era lateral, non lle pegaba así, Bueno, pero escoita, o tema é así de claro digo, en plan, hoxe o partido gana Claudio de callo, o sea, sabendo por onde ten que atacar e por onde ten que crear a superioridade. Sempre estaba poñendo, por iso digo que me parece moi intelixente o que fixo de poñer un pivote solo como era vecino. O sea, estamos falando todo de fase con balón, non? Que mete a línea de 4 a maioría de veces, incluso a veces dependendo das situacións, pero bueno, salida línea de 4, logo xa o dibuixo cambia un pouco, pero o tema era sempre de ter como esos dos medias puntas que faigan unha superioridade numérica en banda, porque se poden apoiar, bueno, de media puntas, chamalle X, pero dicir, o que Fer López baixase un pouco da súa posición e Lais Moría se puxese tamén aí eso, nesa posición, esas dúas posicións, digamos, de media puntas laterais foron as que deron vida xunto cos carrileiros, que dependendo do momento se pode aproveitar máis ou menos. Eu acordame tamén na primeira parte que se lle deron balos intentouse, digamos así, atacar moito por o lado de Williot. Williot estivo ben, pero bueno, tuvo aí un tiro aí que sacou e de tal, pero tampouco tiña aí un desborde tan grande. Entón, dependendo das xogadas, dependendo do momento do partido, dependendo de tal, pues, costounos un pouquiño máis ou menos, pero para min a idea era esa, de utilizar esa superioridade de 2 ou 3 contra 2 ou 2 contra 1, dependendo da xogada, e aí, precisamente nesas xogadas aí, pues vai onde nacen as ocasións. Despois tamén, cando xa o Lyon na segunda parte se rompe bastante por o tema físico e polo tema das presións mal feitas porque está con un menos, vemos xogadas como cando entra Iago lle pon ese balón á rueda espectacular ou xa se puido atacar, digamos así, con moitos máis espacios. Pero o tema de que destaquen tantos carrileiros para min é cuestión do sistema de Claudio e da maneira moitas veces de por onde se ataca ou como se ataca. É das ferramentas que se empregan, porque antes, por exemplo, Alex falaba moi ben de que cando Pablo Durán, digamos así, un dos pufos que damos aquí, que de pufo non ten nada, para min todos os xogadores fixeron un bo partido, pero claro, neste partido en concreto, pues non era unha ferramenta que de verdad nesa posición, sabendo que o Lyon non iba a poder ter o balón e non iba a poder salir rápido co balón nos pés, que decir,
iba a estar moito en bloque baixo, iba a estar en esos momentos, un tío como a Pablo Durán xusto nese momento, pois non era un xogador que de verdade che fixese falta ou que che iba a facer que ti creases unha superioridade. De feito, para min, os cambios que fai Claudio, sobre todo o de Yago, bueno, a ver, obviamente o de Hugo Álvarez, quer decir que para min é o MVP, pero me referme a margen de Hugo Álvarez que o fixo moi ben, o de Yago foi espectacular. Hombre, Cos centrais, cando Yago baixa un pouquiño máis en moitas ocasións, recibe precisamente cando Rueda rompe e lle come as espaldas o lateral e esas cousas. A min creo que nese aspecto, claro, o que pasa é que Yago non estaba igual para todo o partido ou non sei por que motivos, pero bueno, para min é por iso que digo que a eliminatoria isto, o repaso pega e Claudio moi de calle, que sí que xogaron e fixeron ben o seu traballo os xogadores, pero para min Claudio estuvo moi brillante. pero bueno, con iso, Alex, eu non lle quero sacar mérito ao que corre, o que traballa e o talento que ten a xente tamén que xoga a pelota. Entendo que Claudio que os elixe, o que os move, creo que sobre todo o tema de ver a un Carreira un pouco máis libre, que non estuvera tan pegado a banda na segunda parte, pues acabou con 3-4 ocasións de peligro do Celta. Creo que ese tándem con Hugo Álvarez incluso levou a Javi Rueda a meter o gol pola outra banda. Non sei a que lle achacas tú ou cual foi a clave para que o Celta, non sei se coincides comigo, fose tan superior ao Olympique de Lyon esta eliminatoria de volta. Para mí a sorpresa que levou seguramente Fonseca, porque non agardaba niso, desconcertoulles e para mí... Un momento, Alex, e ti esperabas este Celta, realmente? A min sorprendeume que o Celta fixera todo tamén. Pensei que iba a ser moito máis cagón. A min tamén, eu agardaba un Celta que non se iba a pechar atrás ao estilo Bordalás, pero que sí iba a agardar a recuperar o balón na zona de medios, non tanto tan arriba, e aproveitar os espazos. Pablo Durán, Fer López e Bilio, que precisamente a dianteira que dixen eu no anterior podcast que sacaría, coa incógnita de Hugo Álvarez que tamén conduce ben, son precisamente para atacar os espazos. Xa vimos o dano que fixo Pablo Durán no Villamarín, con Fer López por detrás e Billiot, que coincideron os tres, ademais. Eu agardaba un partido algo parecido, pero saiu ben a xogada, moi inteligente tamén, porque os centrais do Lyon non son ningunos virtuosos sacando a pelota, e cometían moitos erros. A min dábame medo de atacalos tan arriba que Tolisso recibera en boas condicións, porque Tolisso sí que ten, tanto con desplazamento en longo como por combinación en corto, como por conducción, o sea, es tan completo. Tolisso é tan bon xogador que si recibía en boas condicións podía facer moito dano co Celta tan arriba e tan aberto. Pero saiu moi ben na xogada, e ao igual que creo que os hai que falar maravillas de Claudio, tamén hai que falar a deficiente labor para min, e digo deficiente con todas as letras, de Fonseca, que non tivo ningún atisbo de reaccionar e de ver onde fallaba o Lyon, onde estaba ben de Celta e de correxir. O sea, hoxe parecía que o Lyon non tiña adestrador. O primeiro plan de partido e rematas con ese plan de partido. A min nesta élite un adestrador con nome de Fonseca, eu creo que hoxe, vamos, hoxe se lle cae un pause en Francia é con moita razón, porque es que xa te digo, o sea, o partido de hoxe, a ver, a dirección de campo de hoxe do Lyon afirma calquera adestrador que adestre na miña liga, aquí en infantil. É dicir, saes con un plan, e salga bien ou salga mal, rematas con ese plan. E o Celta es que foi superior en todo, absolutamente en todo, ao Lyon. E non hubo atisbo de correxir cousas, entón.
É que non sei en que minuto fai Fonseca os cambios, pero sóname que os fai prácticamente no 80 cando quere cambiar un pouco e quita Endrick, quita tal, e quere correxir un pouco iso. Creo que foi E sí algo que quere antes. facer, pero creo que o fai ao final de todo xa, o sea, tarde mal arrastra. Sí que entraron nos 65, 70 por aí, tiveron 20, 25 minutos, o que entrou no 80 foi Fofana. E antes É verdad. saca Tecno quitando a Yaremchuk. E para É min verdad. é outro erro mayúsculo. É dicir, se queres quitar un dianteiro, eu, como adestrador, se queres quitar un dianteiro que eu non houvese feito isto, eu houvese xogado cun 4-3-2, pero se queres quitar un dianteiro, aínda que Endrick poda sacarse calquer tiro da chistera, para mí no cambio claro, o troco claro é Endrick. Por qué? Porque o Celta xa foi superior 11 contra 11, non vas ter con 10 o 80% da posesión, No. como pode sair o Lyon con pelotazos e que as vai sellar en Chuk? Como pode facer máis ocasións de gol o Lyon con balón parado e aí te sallar en Chuk? É dicir, nun partido no que o Celta tosígate, quitar a un delantero de referencia como Yaremchuk, para mí non ten ningún sentido. Repito, pudiendo ser Endrick mellor, a mí me das elegir para o Celta Endrick ou Yaremchuk e collo a Endrick, para mí é mellor xogador, pero para as características de partido hai te unha falta brutal un delantero boia, que sepa baixar balóns, que sepa aguantarlos, que vayas peinadas, que no xoga aéreo sea forte. Moi decepcionante, o Lyon moi decepcionante. Sí, aparte, eu penso que o plan de Fonseca é porque Javi Rueda marca no 60. Especula tanto, quer decir, estás especulando a ver o que pasa, cae o gol, e despois é cando reacciona, o sea, Javi Rueda marca no Pon por aquí Tinoneira. Que ben fala Alex cando ten a Alisson soplando as cousas. Ten razón. Ten razón. Toda razón do mundo. Tinoneira, cuidado con Tinoneira, que é moderador, que vos chimpa nun momento. Cuidado. Quero decir que o Celta agallasoume codiado pai. Agasalloume. Alisson quiso traer e mostrar. A ver. E isto é moito mellor como Celta, Písome isto. Pero dai a volta. E mira o que pon. Para el mejor papá que puede tener en la vida de todo el mundo. Tamén quero decir unha cousa, Mandou yo escribir a profesora. Por que non en galego? Só faltou en... Bueno, home. Por que bilingüe é unha rapaza superlista, por eso escribe en castelán tamén. Exactamente. Para que non pensen que non sabe falalo. Non sei. Non sei onde me quedei. Eu estou anestesiado completamente. O sea, eu digo, sinceramente, a maneira que tiña Pablo Durán de presionar. Vamos a quedarnos cos primeiros 20 minutos que poden ser o máis parecido o que quizáis ambos adestradores esperabanse deste partido. A maneira de sacar a pelota da Lyon é que era unha cousa desastrosa, de verdad. O sea, Tolisso ali intentando perder tempo porque escoitaba campanas e non sabía onde, e o Celta completamente sin demasiado esforzo tampouco, robando en campo rival, tendo certa ocasión, podemos decir. O Celta fixo moi ben esa presión, moi ben. Bueno, pois porque hai un tío que non vale para a primeira división, que se chama Pablo Durán, que ten un pouco de mesura. Ainda lín eu algún tuit esta última semana de si realmente Hugo Álvarez ou Pablo Durán, de un famoso tuitero, si da cara nivel para marcar as diferencias en primeira. Pide disculpas. Para marcar as diferencias non sei, pero para eso pide disculpas. Levo toda a semana no grupo de WhatsApp con esa discusión con Pablo Durán, con un compañero de chat. A mí xa me cuadra. Para mí é así. Para min Pablo Durán é o xogador máis importante
xunto a Borja Iglesias seguramente, pero aínda por enriba a Pablo Durán, o máis importante do ataque do Celta. Non o mellor, o máis importante. Porque Vale, moito partidos decir. como o Celta só enténdese cun Pablo Durán que se multiplica e corre hasta a por as botelas de agua dos compañeiros. Para min, tácticamente, Pablo Durán é brutal. O sea, o que dá Pablo Durán, Claudio Giraldez, é brutal. Sí, sí. E A sí, nivel presión, é eso... o peor atacante técnicamente, sí. Técnicamente é o peor atacante. Nos controles, igual nas tomas de decisión con balón, tal. Pero todo o que aporta que non é con balón, creo que dicen no anterior podcast e o volvo a decir, es que é máis importante aínda os xogos sen balón que con balón. É dicir, é moi importante o xogo con balón, pero sin balón É que hai é moito máis importante. hai unha cousa aquí que xusto un pouquiño máis ao lado temos o exemplo contrario, que foi un William Swedberg que eu non sei se se cabreou co mundo porque veo a Hugo Álvarez calentar, pero a min hoxe desesperoume Williot como non me desesperaba dende hai varias tempadas. O sea, eu o que vin hoxe de Williot era de decir, bueno, este rapaz ten unha apatía que non sei de onde sale, pero ou é a súa maneira de expresarse, ou perde un balón ou non chega unha carreira ou o que sea, non o sei. A min deume un pouco o mesmo sentimento, Mario, que me dá Óscar Mingueza cando non lle sale das huevos rascala. Pois eso foi o que pensei hoxe do señor William Swedberg, que xa digo, non sei se que se cheiraba que iba a ser cambiado no descanso, pero xa adianto que vai ser un dos meus pufos, senón o gran pufo deste E partido. ainda así, quero dicir, ainda así, para min, con balón en moitos momentos Willy, a veces en plan de sacar un recorte tal, un tiro que saca, cousas que sacou, que para min Willy non fixo para nada un mal partido, para min. Igual hai certas cousas, para min é quizáis, digo bolo así, en plan, non creo que Willy tampouco pase tanto, creo que sí que vai a presión cando ten que ir, e creo que sí que fai esas cousas moitas veces moito mellor do que fai ao mellor algún outro compañeiro. O que pasa é que como digo, a expresión corporal de Eso Willy, é o problema. a expresión corporal de Willy ás veces é como que pareceche que está pasando de todo o que tal, Digo, tío, e un iso, pouco de pero ansia non, por para nada, octavo o sea, de Europa verdade, League, despois se tío, tú analizas respeta. cando ten que ir a presión e todo iso, a verdade é que, a ver, igual tampouco é un Pablo Durán de implicado, obvio, pero sí que é un rapaz que presione, que corre. O que pasa é que, é dicir, esa expresión corporal que ten sí que parece que pasa de todo, que é un tío tan tranquilo, tan témpano de xeo, que ás veces pues, é como que dá impresión, non? De que é un pasote ou de que tal, pero para nada, para nada. Impresionante. Impresionante. Este tío é que... Ese problema o tiña o noso futuro fichaxe tamén. Sí, sí, sí. Sí, verdad? Sí, sí, sí. A expresión corporal que parecía que non curraba. Di aquí, Tino Neira, escoitaste que non se parase porque o árbitro non está a pitar esas faltas. É verdad. Bueno, pero máis non é por actitude, é quizáis máis non de oficio, de date pillería, conta, amigo, oye, que- co árbitro non che vai a pitar esas movidas, tú sigues, é inteligente, protesta ainda que seña fai como Yago, que Yago vai Eso- correndo cara ao tipo, pero vai facendo un gesto así ao árbitro ou algo. Pero precisamente creo que era por iso, para que non se desesperase e non protestase, porque foi a 2 minutos do descanso, xa estaba amonestado e Billiot Bueno, vale. Ahora entendo o contexto. Vale. Vamos a liar. Oye, Ahora entendo o contexto. que nos di Javier Pérez Tato aquí. Qué bien me venís para hacer tiempo en el aeropuerto de Lyon. Sí, señor, hombre, pues mejor labor que esa. Si estás de verdad en el aeropuerto de Lyon, que nos mande unha foto, por Dios, de esos Eso. nosas redes sociales por aquí, y a ver cómo está eso, que seguro que hay celtistas. Queremos ver cómo está Lyon, por favor, señor Javier Pérez Tato. Bueno, Lyon non, o aeroporto, polo menos. Bueno, o aeroporto, pues, donde vai haber máis xente do Celta esta hora en Lyon? Bueno, en algún Pois de bar. festa Nalgún de bar. chea nunha discoteca, me Nalgún cago bar, un día, ten estaría rodas arriba.
Ostras, Ai, ai, ai. Ainda que aí está como para irte de discotecas ahora. Como encontres a que non tes que encontrar, igual Sí, é mellor que poñas unha casi chaqueta por mellor riba, digo felices Oye, e a outra cousa. a xente non o sabe, pero houve un momento que pareceu que non estábamos tan lonxe de ir a Lyon, O que hubiera sido eso. E Unha non foi pena. por mí. Non sei en que momento Non foi, Pablo non foi por Alex, que ninguén pense que Alex non quería pasar o día do pai cos seus fillos en vez de ir a Lyon, que ninguén pense que foi eso que non. Tú claro, tú día imagina. do pai hai todos os anos. Imagínate. Eliminatoria todos os anos non hai. Imagínate a pobre Alison chegando a casa co debuxo e o papá ca maleta na porta dicindo marcho que teño que marchar. Xa falaremos que a mí me espera hoxe unha eliminatoria que vamos a ganar a Europa League. Oye, Alex, despois desto, de verdad, ainda sigue vigente o teu discurso de que hai que xogar a Conference? Un pouco menos. Un pouco menos, pero sí, o sea, en mayo sí. Que en mayo. ¿Eh? Como que en mayo? En mayo que? En mayo do ano pasado sí. Ah, bueno, vale, En sí. xuño tamén. A ver. Hasta en diciembre que tamén. É Agora que vamos a ter o problema de que vamos a ter o problema de que para ano vamos chegar a Champions, pero bueno. É que entonces sí que vai A ver, a escoller unha depresión de cabalo. a diferencia é que hoxe xogáramos os cartos contra o Lyon e hai algúns que xogaron contra o Samsunspor, sabe? Entón, que sí, que moi ben, pero agora toca o Friburgo e ao Rayo tocalle, non sei quen lle toca, pero vamos, que están aí o Estrasburgo, o Palace e a Fiorentina como moi máximos. E digo eu, sabedes cuánto diñeiro hai nesta... Por pasar de ronda, nin idea. Non sei. Sí, pero vamos descontando a débeda. Pero non sei como non. Non sei como enviala, di Javier Pérez Tato. Pois poden mandar a Twitter, Claro, ou por a Twitter, Instagram, ou a calquera Aí. cousa. E aquí enseñamos como está o panorama. Por Twitter mencionas aí a Pablo Verdeal a tope. Claro, podes publicala, podes mandala por mensaje directo, podes facer moitas cousas. Analfabeto e burro es lo que eres. Hai aquí un tal Acibal, que non sei se me está chamando a min analfabeto. Oh, Jesús, Por en Twitter. Sí, estaba mirando a ver si puxera algo Javier Pérez. Responde o tuit de Benítez. 1300 likes o tuit de Benítez. E pon, analfabeto e burro, eso é lo que eres. Entro, o primeiro tuit que hai, o sea, o último tuit, 25 de 9 do 25, Giraldez, ou cambias ou non comes o turrón en Vigo. 7 partidos oficiales e cada cual peor. Ti sabrás, pero ten cuidado, igual fas bo o paquete de Benítez. Non sei, non entendo. A veces Twitter é unha cousa que a mí me acaba desconcertando. Digamos que fai un trivial con Brian Zaragoza e gaña Brian Zaragoza. O caso é darlle cero ao pobre Brian Zaragoza, macho. Que culpa terá? Estou dicindo que gaña. O sea, Quer decir, sí. Eu penso que o de Gustavo será analfabeto e burro, eso es lo que eres, está yo dicindo a Benítez, non? Pode ser, non sei. Sí, Supoño non que sei. sí. Pero contesto logo pegándolle cera a Claudio. Es que eu a tive, non recordo con quen, Con pero cualquera. tamén cando eu pedí a Claudio Giraldez aínda estaba Benítez no banquillo, recordo con un tuiteiro intercambiar varios tweets, que si Benítez é a hostia, que si non sei que si Claudio é un entrenador de primeira re, non sei que. Logo, cando Claudio ven ao primeiro equipo, a pouco que perdía algún partido, o sea, en Sevilla estivo calado, tal, pero cando se perderon partidos, atizoulle rápido. Entón, Tamén é moi oportunista no momento en que, sabes, tamén eu tiña algún compañeiro que era en plan, non se pode salir a jugar con el Fortuna, e ao final
que xogar cos chavales. É o que hai, Porque hombre. vai as seus amigos. Primeiro con Hugo Álvarez e Damián e logo co retirado de Borja Iglesias. En fin. E digo, Pero e digo eu, disfrutade. non A min, falamos o suficiente de que Alisson mercou esta camiseta de Hugo Álvarez porque sabía que o Celta iba a xogar en Lyon con esta camiseta e que Hugo Álvarez iba a dar unha absoluta masterclass. E aquí estamos pasando por alto que esta rapaza ten o número da lotería. Non? Igual Alisson é un talismán para nós, ou Estou algo. flipando. Estou flipando. Algo sabe. Cale a túa camisola celeste este ano? No. ¿Y like? La de like. Non. Ai, sí, vale, foi Tupac entón. Xa Bueno, tes ten a tantas, celeste Alex. de Ilai, que esa deixamos igual para cuartos Ben. ou para semifinais. E logo ten Ou para final, a incluso. rosa de Mingueza, verdade? A rosa de Mingueza, que Mingueza xoga fora da casa contra o Friburgo, seguro. Aí tedes o spoiler. Gol de Mingueza en as semifinais de Ilaix. Oye, Eu firmo. Oye, decíanos por aquí Kiko ou 80, asistencia. Quen sabe? Kiko 86 decíalle que lle sona que eran 1,5 millóns de euros extra por pasar de rolda. Eu creo que ahora empeza a ver panoja de verdad. Nada que ver, lóxicamente, con clasificarte a 16 avos da Champions, pero empeza, o sea, as cuantías, cuidado, porque va sumando. Aparte, si decían que desos 30 millóns o Celta non incluía presupuestar ou máis ou menos planificar o que podía ser a Europa League, que todo era ganancia da Europa League, pois ollo esa historia, porque claro, é que estamos pasando por alto que o Celta está así, que o Celta ten que fichar a Matías Vecino, alabado sea Matías Vecino, porque ven gratis e non cobra demasiado, que o Celta hoxe sai con Fer López, que ven cedido, pero que tuvo que vender hai 6 ou 7 meses, e por suposto, Oi, un segundo. Dixeche a palabra Fer López. Como está o conto ese dos goles de Fer López con tal? Como vai? Porque xa pasaron uns días aí, uns partidos. Estades dentro, eu estou polos dous, pregunto, porque non estou levando a conta, vosotros saberedes, non? Quen vai gañando, Pablo? a ver, de momento é certo que vas gañando tú, pero ainda quedan moitos partidos. Sí. Espero máis minutos de Fer López que de Iago, desde logo. E Bueno. creo que será capaz de revertir a situación. Oxe, Confío en porque Fer. se lle fixo noite aí a Javi Rueda, senón Iago xa levaría outra asistencia. Bueno, sí, hoxe porque este tío fai un control amagando dentro da área pequena e o porteiro para, ya que se non era gol de Fer López tamén. Vale, fixo O gol de Bilio tamén pudo entrar. Bueno, Se non contamos tanto, con non tanto. Hombre, non tanto. Tiro a boca Sí, jarro sí. aí fa en contra. meteulle unha boa hostia ademais o balón, Sí. Despertou, Va un aí sí que poquinho despertou, máis ves? inclinado, pero que iso é o de menos. O importante é comer, que gaste os cartos é o de menos, pero disfrutalo. O que pasa que é outra cousa que es que Fer López non deixa de ser un rapaz. Un rapaz moi bo, sí, pero xa o dicen que non iba a ser, o sea, que non era a salvación do Celta, que vai ter partidos mellores e partidos peores. Ahora Fer López non está aportando moito, e seguramente dentro de 3 semanas volva a ser o mellor de Celta. O que non podemos exixirle a un rapaz que leva 15 partidos na élite, contando o ano pasado non le podemos exixir regularidade e tal. Non podemos afirmar que vai ser unha superestrela porque moitos coas mesmas cualidades ou superiores quedáronse no camino. Entón tranquilos, porque ao primeiro que non lle facemos un favor é ao propio Fer. Eu non teño, a parte do que se poda pensar ou así, que eu lévome moi ben con el, lévome ben cos seus amigos, falei varias veces con el e desexole todo o mellor. Non me gustou a salida, iso o digo a él e tal.
pero a partir de aí está no Celta, desexo o mellor, e cando este fora, sempre que non xogue contra o Celta tamén, porque un bo rapaz, pero que non lle facemos favor alzándole al cielo, non sei, es que tranquilidade, que non deixa de ser un rapaz como é Hugo Álvarez, como son tantos, que Hugo Álvarez tivo picos de unha forma brutal e picos de que non aportaba moito, e Damián tivo esos mismos picos, e non teño dúbidas de que Damián está máis que capacitado para xogar en este Celta, e tivo que salir por diferentes razóns, e todos, e Javi Rodríguez este ano, o comenzo do ano de Javi Rodríguez non é o Javi Rodríguez do ano pasado de este. O sea, hai que ter tranquilidade cos rapaces e non terlles máis presión a que xa Bueno, teñen que pero aguantarse ten un pico. unhas Porque aspiracións e unhas confianzas positivas moita presión. que non é meterlle presión aos rapaces, confiar. Espera que se volveu petarme, Dios mío querido. Decía que non é cuestión de meterlle presión aos rapaces, sino ter confianza en certos xogadores. Bueno, eu creo que con Fer López fichamos un xogador pois para xogar en primeiro lugar en moitas posicións e ademais para ser mellor de moitos competidores directos que tiña no Celta nese momento. Véase especialmente o caso de Ferran Jutgla e cun Iago Aspas, lóxicamente, que cada vez pois debería ir xogando menos. E digo eu, dades vos conta de que se non marchase Brian Zaragoza, ao mellor hoxe mismo Huguito Álvarez non tería as ocasións de xogar aí arriba nesa posición como está xogando tanto. Eso lino no chat antes. E de probablemente estar facendo os partidos que estaba facendo e todo iso. E non hai que ir tan longe. Se non sae Brian Zaragoza, non chega Vecino. Entre Fer López, Vecino e Álvaro Núñez non ven. Probablemente. Un entre eles. E de Vecino xa podese decir que entre Vecino e Brian, aínda que non xoguen na mesma posición, o que aporta é a noite e o día. Fer López creo que pode dar moito máis do que houvese dado Brian Zaragoza, aínda que agora non este ao seu mellor nivel. E Álvaro Núñez, o ratiño que vimos no Villamarín, é un acerto brutal. Ese tío, cuidado. É o que aforramos da ficha de Brian. Pódese decir a día de hoxe, a pesar de que Fran Beltrán o está facendo ben no Girona, pódese decir xa que para min Matías Vecino co rendimiento, digo aquí no Celta, xa eclipsou totalmente a Fran. Eu para min sí, totalmente. Agora que non nos escoita Antón. Pero Fran Beltrán é Hugo Burcio tamén. Hai falta darllas. Para min Hugo Burcio tamén me gustou máis que Fran Beltrán. A min tamén, pero saiu gañando o Celta e para min tamén saiu gañando Beltrán, polo menos no Deportivo. Sí, sin duda. Está no equipo, pero é moito máis importante en Girona que aquí. E aporta máis no Girona que aportaba. Sí. Con futbolísticamente, outra cosa é o nivel dos equipos, que seguro que a Fran Beltrán, por toda a merda que tocoulle comer en Vigo, de descensos dramáticos e tal, seguro que facíalle unha ilusión brutal estar en Estambul. Pero... Un momento, Pabliño, xa nos etiquetou Javier Pérez Tato aí pero pon unha foto do tablón dos vuelos e de todo iso, non pon unha foto súa. Javier, queremos unha foto túa, coño, non do tablón. Creémoste que non mintes que estás alá en Lyon, hombre, claro que queremos aquí a xente. Nosotros que queremos en plan unha foto aí celebrando, unha foto así coa vitoria ou como... Ou celebrando o que seña, claro, queríamos unha foto túa, non do amigo tablón dame exactamente igual, coño. A ver, unha foto del ou unha foto de xente do Celta por aí, tal. Sí, tamén, claro. Aí. Vivo en Valencia. Aí está. Vamos a dar un me gusta. Grande o señor Javier. Eu son moi feo. Bueno, pues aí está. Os que estamos aquí tampouco somos moi agraciados, O señor Javier que nos escoita, mándame un saludo. Totalmente. E a Dantón cuando entra, pero se non hai maneira de... Dixémoslle guapa e fixo xa así un gesto de menear o pelo. Ojo Alisson presumindo aí, Cuidado. Cañizares fixe un comentario sobre Fer López de Tiro Neira, que a súa posición debería ser máis arriba, que na posición actual vense máis as carencias
que as súas cualidades. Que pensades vos? Bueno, eu creo que é certamente oportunista porque Fer López é un xogador bo ou casi diferencial dentro do área, pero claro, cuántas posicións te permiten estar A ver, dentro do área e rascala no resto do partido? E depende dos rivais e dos planes de partido, é que non ten nada que ver. a ver, parece mentira que non coñezamos coñezamos a periodistas ou exfutbolistas que analizan deste país. José Cañizares estaba dicindo tenemos, vamos, e non sei hasta que punto tenemos e vamos, sí, que é ese xogador, pero vamos, que está máis pendente do Madrid ou Valencia. Eu convidaríalle a Cañizares a ver o partido contra o Español no que Fer López xoga de pivote, a ver se vai opinando o mismo. Entón, pois obviamente haberá partidos nos que é mellor que xoguen unha parte outros partidos que noutra, como Hugo Álvarez. A Hugo Álvarez para min, depende o rival, depende o plan de partido que haya, moitas veces es mellor carrileiro que media punta para min e outras veces es mellor media punta que carrileiro. Es que o fútbol non é 1 más 1, 2. Exactamente. Pois ni máis ni menos, non? Realmente non sei que opinas tú, Tino, pero creo que non ten moito máis historia. Sorpréndeme igualmente ver a Fer de pivote, o de interior, ou de o que lle quera chamar. Mismo outro día no partido contra o Betis, eu entendo que lóxicamente non veríamos unha cousa así se non fora por necesidade de que non hai máis, que tes un partido de Europa League, tes 2 competicións e tes 3 centrocampistas e medio, porque creo que a Hugo Burcio todos nos olvidamos del xa. A ver, tamén nos acordamos de que o Chacho Coudet xogaba con un 4, o famoso 4 co pivote ou media punta por diante, e aí xogaba Denis Suárez. Pode ser un perfil, a ver, non son exactamente o mismo, pero quer dizer, Denis Suárez tampouco é un medio centro, ningún volante, ni moito menos. É un media punta que ten xogado e a maioría do tempo ou donde destacou xogaba incluso na banda esquerda encarando, o sea, quer dizer, bueno, pero máis ou menos roles parecidos. Eu vexo perfectamente a Fer López aí, o que pasa é que Fer López non vai ser un si en fase defensiva vai ter que axudar a máis e lle van a exigir máis unha tal, pero despois en fase ofensiva e despois incluso na segunda parte Carreira, que normalmente moitas veces se metía para dentro porque yo exigía a Claudio, e Ilai subía a ese lado de media punta, claro. Oye, a mí non me gustou Carreira Ilai, está sendo unha fotocopia do gran Johnny Otto no seu mellor nivel. No, eu digo que é moito mellor. Moito mellor que os pés, onde vai parar? Moito mellor. A ver, cos pés sí, pero en defensivamente, para min defensivamente era mellor Johnny. Pero ofensivamente Carreira non hai cor. Mal peo que queira e o que queiras, pero non, é dicir, nos metros finais sí que non tiña tanto perigo. Pero que Carreira encara, tío, que estamos en un extremo, joder. A ver, sí, pero a sociedade que tiña Johnny Otto con Nolito saindo combinando e tal, a mí bueno, moito. Pois o que vin eu con Hugo Álvarez hoxe, cuidado, non quero facer comparacións. Pero Ollo. Pero vaya dous. Xa subeu Javier Pérez Tato, xa subeu unha foto aí, bueno, Porto está morto. En o estadio con unhas cervexas, pero moi ben, se lle ve moi ben, Eso xa é outra cousa, Aí está. Que grande. E espera porque se acaba de suscribir. Buah, saliu rapidísimo, non o vin. A ver, un momento. Non sei que, e papi. Bueno, feliz día do pai, supoño. Espera porque xa non me vai isto. Ai, Dios mío. Eu necesito, por favor, alguén do chat regálolle unha camiseta da Unión Deportiva Ourense. Ou que sea. Necesito unhas clases de OBS, xa, porque acaba conmigo. Aí está, pero hostia, como se pon... Insta, que tal? 8 paviños cada birra. Eleva 4 na mao. Pero bueno, Javier, impresionante. Esto es outra historia, macho. Sí, señor. Con pleno solpor. Ostras, isto é unha estampa. 8 pavos a birra, chaval. A ver, non son pequenas.
Pero claro, faz unha inversión aí de moito carallo. Sí, señor. Pois aí o temos. O bo de Javier Pérez Tato que pasou no ben en Lyon, polo que parece. Pero, vaya morterada, amigo. Papi Yali, atención. Estou en Marsella. Bueno, este equivocouse do Olympique. A cagarallo. Estou en Marsella. E non imaginades cantos franceses apoiaban o Celta hoxe no bar donde mirei o partido. Tiña medo ao principio de ir ca miña bufanda do Celta ao bar e ao final fixen moitos amigos. Pois moi ben, papillar. A ver, o en Marsella non sei se saliría con a bufanda do Celta ou se saliría á calle directamente, polo que parece. Pero, home, fantástico. Entendo que entre Olympiques non se levan moi ben. Sí, ademais as afeccións son ideoloxías completamente diferentes. Pero Marsella non... Por que? O Marsella non eran tamén así... Non son un pouco nazis todos. De dereitas ou non? Non, todo o contrario. De feito, Marsella é das cidades que máis inmigración teñen e máis... Sí, pero non sei. Con Greenwood cando ficharon a Greenwood. Que casi o É votando... É verdad, pero non sei por que tiña unha cabeza de que si algún grupo radical que era como sei moi de dereitos ou algo pasara aí. Pero bueno, tamén me dou conta de que cando viñera o Marsella contra o Atlético de Madrid houbera bastante lío, os do Atlético de Madrid son de dereitas a muerte, os outros, claro, por irán tamén, bueno. Sí, ok. Aí está. Bueno, pues amigos. Entonces do Marsella antes que o do Lyon, a muerte. Non sei. Bueno, do Marsella... Aparte tamén utiliza así como casi celeste, non? Sí. Exactamente. Entonces eras de Lazio tamén, Mario. Uf, eso sí que son fans tintas, madre mía. Os máis de Europa, eu creo. Pois probablemente. Teñen espírito olímpico, será eso. Saludos romanos. Que vos iba a decir? Creo que podemos abrir o medallero e falar un pouco máis de individualidades para acabar de rescatar o que vimos neste partido, darnos unhos MVPs e unhos pufos estirándonos un pouco e falando tamén do partido. Pero creo que además preguntamos tamén as 70 persoas que hai ahora mesmo no chat de YouTube véndonos, escoitándonos ou dormindo, que isto xa sabedes que tal. Sabedes que pensei outro día? Eu vexo cando vou ao traballo, cando volvo do traballo, ou, isto non debería dicilo, ás veces incluso cando estou no traballo, vexo moitos vídeos de pizarritas. E non comento nunca. Claro, igual eu o ano vexo 300 vídeos de pizarritas, pero nunca comento. E seguramente hai xente neste canal, bastante xente, que sexa así. O sea, dos 700, 800 que poden ver os directos en directo máis diferido, igual comentan 9. E no chat comentan outros 15. É traballando. Dinky tamén, seguro que... Tamén dicir que hai que buscar esa xente. Non seremos o podcast do Celta que máis xente ve, pero nas estadísticas isto é brutal, Estamos 73 persoas e hai 68 me gusta. E pouco me parecen. Pouco me parecen. No, pero está ben. Me parece unha boa cifra, Está ben. A ver se subimos un pouco máis. Seguro que uno é a muller arriba, que non dá me gusta ni que lle pague. Que amarrada, Dios mío. Non hai maneira, non solta a pita, nin solta os likes nunca. Bueno, a ver se suben esos likes por pedir que non quede. Se sube a 61 ha sido o da muller, seguro. Pois ten 71. Hostia, espera que lle deu Tupac tamén. 73. Sí, señor, que suba. Se hai máis likes que persoas. Está moi ben. Bueno, pois eso, que seguramente haxe alguén aquí no chat ou despois que nos escoiten diferido que sexa unha desas persoas. Gustaríame que, si nunca... Bueno, espérate. Gustaríame, en primeiro lugar, que me funcionara o Discord. Porque eu non podo máis, tío. É que non podo máis. De verdad que non podo máis co Discord. E volve petar. Ai, mamá. Bueno, ahora sí que se nos escoita. Decía que se hai algunha desas persoas que nunca comenta, ou incluso que podería chegar a ser o seu primeiro comentario, que comente, que nos diga que lle parece o podcast, de onde nos escoita, e xa está. E non llevamos pedir nunca máis que comente. Pode seguir na súa sombra, non llevamos cobrar, nin llevamos pedir que salga a palestra, pero que nos diga algo. Por exemplo, eu vou ver ahora mismo, en riguroso directo, o señor Javier Pérez con 4 cervezas, ponme contento.
porque vexo unha persona que nos está falando. O mismo pasa cos comentarios. Bueno, reflexión de 12:30 da noite. Teño amigos inda por riba. Segunda reflexión. Creo que unha muela do juicio está me empurrando do lago, Estou a estos huevos, tío. Estou que me está acabando ca salud. Pero bueno. Cousas peores hai na vida, non? O sea, podríamos ser do Olympique de Lyon. Alexander dame razón. Bueno, que habería peor que un dolor de muelas, Alexander? Boa. Tes a fillo ao lado. Tenta ben o que dis. Sí, vou... Por exemplo, así, a bote pronto ocurrese ben pois ser do Coruña esta noite. Que creo que están tirando moito da cadea, xa. Bueno, pero un dolor de muelas é moito, O sea... Sí, ser do Coruña esta noite, imagínate. Pois tes razón, tes razón. Estou cheirando olor a almorrana desde aquí. Ti imagina polo que sexa, polo que sexa que os virse de Galiza ocúrreselles de casualidade gañar unha competición continental. E polo que sexa, eles no playoff contra o Huesca de turno que se mete a última hora ou o Burgo, que están acostumbrados, que pasou co Albacete, que pasou co Málaga, co Mallorca, o sea, deben de ter costume con eso, pero polo que sexa, É que puido haber pasado incluso co Fortuna. Polo que sexa, xa. É que é unha cousa, claro, tú imagínate o ano que ven a xente do Deportivo cantando no campo do Andorra, as copas del Celta son case todas de cristal. Bueno, pois acabase o relato. Un saludo a xente do Deportivo que é unha fenomena, non sei que. Sois el mejor podcast celtista despois del mío, dice Dinky Cádiz. Xente do Deportivo é rival este domingo. Saúdos a partir do luns. Eu como excanteirán do Deportivo, a partir do luns, os saúdos que queiras. O se non. Aos do Coruña poden darlles polo Non entrarei ese xogo tendo un Fabril Unión Deportivo Ourense próximamente, no cual esperemos que abran as portas de Riazor. Decía por aquí, Dinky Cádiz, sois el mejor podcast celtista despois del mío. Non sei se é coña ou realmente ten un podcast celtista. Non, supoño que terá, claro, o señor hai Dinky. uns cuantos. Este é o meu podcast celtista favorito por enxebre e porque fala o idioma da nosa terra. É unha forma de chamarnos trapalleiros. Está ben, somos enxebres. Bueno, está ben. Ainda que Pablo moitas veces non convence co galego. Cando está el sol. A ver, tamén hai que decir que me dá un pouco de rabia isto de que sempre se teña que utilizar o galego como para falar de algo enxebre ou de algo... Non. Pero o galego tamén é culto, é fermoso, etc, etc. O sea, que é mainstream incluso, Cuidado, música galego, en galego. Exacto, mira os de Rapans, o cales lle mandamos desde aquí un saludo a de Rapans. Que nos están escoitando, un saludo de Rapans. Gustaríame que Dinky, que comenta moito por aquí, que diga cal é o seu podcast. Tamén, claro, para botarlle un ollo, claro. E si ten un podcast do Celta e nunca se pasou por aquí a falar... Deixarlle un like por ali. Manda tú. Mirade, falando de podcast, eu vou lanzar... Creo algo que sería moi interesante. Vou lanzar unha proposta. La velada. A última vez. A casi todos os podcasts do Celta. La velada de los podcasts. Se chegamos a semifinais, un directo todos os podcasts juntos. 20 persoas aí, a lo puto loco. Pues imagínate, si se me peta o Discord agora, como será aquilo? É que claro, pero presencialmente. É que ten de ser en serio. Podcast en vivo, ao chiringuito style aí. Eu dicía unha velada dos podcasts, o sea... A min gustaría... Alex contra Marcos Piedras. No, Alex contra Mr. Asubío. Eu creo que eso sería o Pero Mr. Asubío ahora xa non está en ningún podcast que eu sepa, non? Pero fala na Radio Galega habitualmente. Estamos falando xa de podcast, o sea... Alex, no, pero Alex por altura, por peso e tal, único con Mr. Celta aí. Que o conocemos.
E tú, Así por peso e por aí serían parecidos eles dous. tú con quen te pegarías, Mario, nunha velada de podcast celestes? Xa se pone aí. Pois Eu tú que dirás, sei, ó. tú dirás o que Eu queiras. son el MMA. Non é malo del todo, pero Cuidado. vamos. Sí, o de Mr. MMA Asubio non porque sei como é o pega, strike de Mr. Asubio. Vai ser mellor o da velada suprimilo, vamos, unha pachanga entre podcast e vía, porque aquí Hombre, pode a haber ver, moitos destragos. Vai ser A mellor. ver, eu entendo que todos non poderíamos, pero non sei, agasallar ao celtismo cun programa especial así nun sitio. Eu podo poñer, eu falo co presidente do meu clube e poño as instalacións do clube para un día rápido. Non sei, xuntarnos aí 10, 15, 20 con diferentes opinións tal, o sea, a previa das semifinais, que a volta encima en Vigo, non sei. Eu tiña... Eu fixera Especial algo porque deso, iso tamén é Fixera algo deso nun directo benéfico que me levara máis traballo que Dios. Xuntáramonos como representantes de varios podcasts daquel momento. Foi un pouco como a selección Sí. galega. Sí. Xa fai tempo daquelo. Cando non arrascaba, metíalle moita máis caña en YouTube. E fixera 8 horas e media de directo aquel día. Repartira hasta unha bota firmada por Rafiña. Que te parece? Ollo. Unha camiseta, que guapa estaba esa camiseta, macho. Unha camiseta da Europa League de Borja Iglesias no Betis, firmada por Borja, cando ainda xogaba no Betis. Pero digo, Pablo, eso foi previo a que nos coincidísemos no podcast celeste, sí, verdad? No, foi moito despois, joder. Sí. Moito despois. Foi un Non me di benéfico, conta dese. un benéfico por Nadal. Vale, acórdome, sóname de algo, sí. Unha asociación de Vigo que reparte regalos por Nadal a nenos que non teñen regalos. Botaran Algo me sona, sí. 2 ou 3 meses mandando whatsapps e pedindo favores e tal, déramos unha camiseta de Iker Losada, unha de Joder, Borja pero Iglesias. deso non hai tanto, igual hai Unha 3 de anos Denis. diso, non? Sí, pode ser. Bueno, pero quero Non hai decir tanto, non hai tanto. que había varios podcasts aí metidos. Bueno, non sei, decir por decir. Mira, está Quintans aí. Y mi camiseta de Borja, esa es la mía, la de Borja. Te mando la foto y la enseño. Veña. Mira. Buah, era preciosa Quintans. Grande tío, Quintans, sí, que dale sorte Quintans. tuveche. Eu daquela levei algo. Esa camiseta de Denis, dixo, mándoche unha de regalo para ti tamén. Vamos. Ese foi o que me lucrei eu de tantas horas de darlle o tarro, porque mira que foi unha tarde noite que unha das entrevistas foi a Miguel Cardoso. Pegou unha de paus. Ai, mamá. Eu me acordo aquel día que estaba flipando zurraba ya Antonio Chávez, pero dunha maneira, tío, que digo, En serio, pero Cardoso, cortate un pouco, tío. Cardoso en serio tiña Era un cara crack. para min das maiores injusticias do Celta, sabendo as formas, non o adestrador, que as formas de Antonio Mohamed, pero iso de que Cardoso hai es que non tiña aspa. E Mohamed, con mellores resultados, que Sesa considerou dos peores técnicos do Celta, que repito, era un vago, sí, pero como adestrador é moi bo. É dicir, se chega a poñer ganas e acostúmbrase, aprende un pouco do fútbol europeo así, Mohamed, equipo que va, equipo que fai campeón, En México foi campeón con 3 ou 4 ou 5 equipos diferentes xa. É dicir, Toluca, con Tijuana, con Pachuca, con Monterrey. O sea, é dicir, cando colles diferentes equipos e os faz funcionar, en Libertadores tamén, ollo. Pero Cardoso, para min, con todos os respectos, sí que propoñía un fútbol que aquí gusta, pero para min era, vamos, o sea, tácticamente todo, para mí é dos peores entre adestradores que coñecín. E joder, que se poña a repartir encima, pois non sei. Repartiu, nese momento repartiu. Estou vendo o podcast de Dinky. Cuál dos dous é Dinky? O das gafas ou o da gorra? Si todavía sigues aquí, Dinky. Non sabía que tiñas un podcast, voume suscribir. A Fouteza Podcast. 360 agora 4 suscriptores. Aí está o tío, Pues nada, pues ide a seguir a Fouteza Podcast.
Pero si... eu teño aquí un reproducido. Entrevista a Alexander Mostovoy. Este vídeo levaba varios minutos aquí reproducido. Bueno, en fin, que xa empezó a divagar. Amigos, quedáramos no medallero, que non é pouca cousa. Sí, hai que Pedimo- lindo o medallero. Pedimos a xente un MVP, no, 2 MVPs e 2 pufos por parte do Celta. Alisson empeza a darlle o tarro porque cuando tal tócache. Non sei que resposta non salía yo. Vale. ¿Quién comeza? Comeza Mario Seijas, no que seguimos buscando a Dinky, que aquí tampouco sei, creo. Antes de nada que me mandou o Xío tamén antes non eso, pero bueno, non tampouco é un, quer decir, está guai, gracias Xío, moitas gracias, nos estás mandando moitas cousas. Grande Xío. Importante. Ao final van os 10 primeiros a Europa. Bueno, A Conference. Ese gaña a UEFA. Es que pode haber 10 equipos españois en Europa. Se gaña bueno, a claro, Copa sí. o Atlético Bueno, sería o noveno o que vai a Conference, que é o que pasou coa Premier League. E Por se eso é encima tanto. Conference a gana o Rayo e non se mete en Europa directamente, que ten pinta que Que non, pode ser. o Rayo iría a Europa League como gañador da Conference. Así que pode haber hasta 10 equipos españois en Europa. O cual sería coña liroña. Como se mete o Oviedo en Europa, Que pouco máis digo chao. partido a partido. Pouco, Al final o presidente iba a ter razón pouco. Hostia, de que es este el, año iban a ir a Europa. es el podcast de Fran Lamas, dice Dinky. Fran Lamas era o que participaba se non mal non me equivoco, na taberna con Afu e con esta xente, iso, eu acórdame. Penso que é Fran Lamas, que chamaba Afu chamaba o mestre Mutenroy. En fin, cousas de Afu. Vamos ao medallero, ou que? Sí, iremos. Aproveitamos para invitar ao señor Dinky Cádiz, xa que está moitas veces por aquí polo chat, e ten un podcast propio, pues que se pasa a falar algún día por Claro, que se Discord pase por aquí directamente, tomar algo. Tomar algo, exactamente, tens razón. Algo, pero tú pregunta que algo levas. Mario Bueno. Seijas, 2 MVPs deste partido ou 2 pufos, empecemos polos 2 pufos. 2 pufos, vale. Venga. Pois 2 pufos. O primeiro, a Fer López, porque creo que, sinceramente, creo que quitado ese balón que controlou e tal, creo que non entendeu nada ben o xogo, creo que non estivo ben entre liñas, creo que fixo unha falta moi perigosa e moi absurda ao borde da área do Celta que case nos pode costar moito, o sea, que decir, porque date conta que aí ainda non íbamos nin ganando. Non foi o caso. Se marcan, poñenos tal e meten o autobús abaixo e a ver como acaba o partido. Entonces, un para Fer López, que non me gustou especialmente, e outro tamén pois tamén quen yo vou a dar, que non me gustase demasiado. E outro casi yo vou a dar a Williot. No, a Williot no, é que Williot non o fixo tan mal. No, creo que Pablo Durán estivo peor. A Pablo Durán. Non, para mí fixo un traballo espectacular a nivel presión, a nivel moitas cousas, pero que quizás o penalizoulle moito que o partido se puxese con un xogador menos, el tuvese que xogar casi como bolla aí, que el non é a súa especialidade, non é un dianteiro que teña habilidade de ir atrás e dar mobilidade ao balón ni moitas cousas, senón un xogador pois máis de espacios e cousas e tal, pero para mí non fixo nada mal partido. É dicir, dou pufos así porque, quer dicir, para mí ningún do Celta, ningún fixo un mal partido. O que pasa é que yo dou os dous que creo que pues, fixeron un pouco peor. Pero para mí non ningún debería levar un pufo hoxe.
Xente do chat, por favor, que participe aquí. Alex? Moi ben, pois eu non podo decir nada porque non só me quitou os pufos o señor Mario, senón a explicacións. Iba a incidir nesa falta de Fer López, iba a incidir en que Bilio Volvemos a estar podería de ser acordo pero despois de moito tempo, Palo Durán, non podo dicir nada máis. O dixo todo el, todo. Pois eu poño... Volvemos a estar de acordo despois de moito tempo, volvemos a estar de acordo. Eu poño a... Porque gastamos os contras no Celta. Eu poño a Williot por debaixo de Durán, Sentindo moito. Igual é que colliñe un pouco de tirria no partido de hoxe. Pode ser, porque desesperoume un pouco a maneira de tío, tes que estar fervendo o cu porque estás ante un... Tes 21 ou 22 anos, estás ante un dos grandes escenarios da túa vida, ahora mismo. Non sei, un pouco máis de fame, un pouco máis de outra historia. Bueno, para min os pufos vou yo dar... Daría yo a Fer López, pois supoño, pero por falta de competencia de pufos. Igual algún dos que entrou de cambio... Sotelo non me dixo gran cousa, verdad? Pero cuántos minutos xogou Sotelo? 10. Pois haberá que darlle a Fer López. Para min Sotelo fixo todo o que tiña que facer. Todo pases de seguridade, non perdeu ningún balón, dando criterio ao medio campo. Para min Sotelo se moi ben. É un troco que dábame medo, por se acaso arrisgaba en cualquier pérdida tonta ou falta tonta e tal, pero estivo moi serio. Pensei que iba a quitar a... A mí gustoume moito ese Sotelo, a Ilaix, que tampouco me gustou especialmente Ilaix. Pero creo que bueno, sí que se notou que acusa o rollo físico, a ver, que non Ilaix chega, o que pasa é que Ilaix no que pasa é que na posición que xoga e tal o que lle exigen os partidos, moitas veces ten que pelear moito balón dividido que queda moi feo, que non se ve tan elegante, que non se ve tan como outros xogadores, non? Entonces creo que a Ilaix tamén lle penaliza de cara visualmente para moitas cousas, penalizanlle moitas as historias, pero para min sí fixo un bo partido. Menos mal que o señor Javier Pérez, coas cervezas que leva no peito, ten algo pon algo de sentido a este programa e dice que pufo o árbitro. Menos mal que o señor Javier aquí para decir a verdade. Un pufo o árbitro, pero gordo. A Detroit Viguesa. Está. E que ao final estamos todos aquí pondo a cara e realmente está todo... A Detroit Viguesa porque fai referencia ao tema de a fabricación, bueno, tema de ser cidades industriais e o tema dos coches da General Motors e todo ali, aquí pois coa Citroën e todo iso está guapo. Bone e M, que entrou tamén agora. Buenas noches, celtismo, parabéns. Pufos, Ferlo e Willy, pero estuvieron ambos de 6 de 10, ojo, di Jaime Soto. Pois podo coincidir con Jaime Soto. Voume quedar con esos. Podemos ir al MVP. Vamos a enseñar as fotos de Dinky. De Dinky, sí. Por isto é a Detroit Viguesa, podemos decir que o noso Eminem é Hard GZ. No, o noso Eminem eres tú, despois da entrada triunfal que diches. E se é Detroit Viguesa, quen sería o noso Robocop? E se é Detroit Viguesa, quen é Magdalena? Quen é Magdalena? Magdalena, ¿dónde estás? Magdalena aparece por aí. Saludos a Magdalena. Charania, hostia. Gran día el día del sorteo, di por aquí. Mira, aquí temos a camiseta. Estamos enseñando en directo. Mandamos Quintans estas fotos. Con cariño, co parche da Europa League, coa firma. Oh, qué guapa. Crack, esa está guapísima. Crack Borja Iglesias, e crack tamén a xente do Betis. Oye, o puto toque, tío. E sabes que pasou tamén? Que non houbo absolutamente nada do Celta. Efectivamente. Creo que se nos está indo o podcast a merda. Con todo o cariño do mundo a Quintáns, a Borja Iglesias e ao sorteo e a caridade. En serio,
co que ven en semifinais apetece ver unha camisola do Betis aí? Home, En pois serio? eu creo No, que porque- hai pero que darlle esto- hai que darlle unha chouche porque acaban de botar a Rafa momento, Benítez e darlle un momento. hai que darlle a cara. Esto acaba de ser unha premonición. Isto vai ser a vinganza de Borja Iglesias en semifinais ao Betis para que pasemos á final. O sea, isto vai ser épico. Porque despois Absoluto cinema. vamos a ganar a Europa League e vamos a acordar dese momento da camiseta de Borja Iglesias está ali e vamos decir premonición. O sea, vai marcar o gol de victoria Borja Iglesias. Oxalá, e menos mal que non houbo podcast despois do partido do Betis, porque ese día eu iba a quedarme sen amigos neste podcast. Porque gustoume entre cero e nada a actitude de Borja Iglesias. Parecía que saiu a unha pachanga cos amigos, e iso que marcou, e iba a celebrarlo, xa se veía as ganas de celebrarlo, pero nos duelos moi... O sea, eu agardo a Borja en semifinais contra o Betis sendo Borja, e non saindo coa pachorra que saiu este fin de semana. Teño unha pregunta que facervos antes dos MVPs. A ver, Que posibilidade hai de que non viaxemos xuntos a Estambul se o Celta chega a final? Posibilidade de que non se faga. Non sei vos, pero eu vou ao 100%. Eu vou con 4 persoas. eu terei que vender o coche ou así, pero dame igual. Se vedes con nós, pois ben, pero eu as 4 persoas non as deixo polo camiño. O sea, que Esta vez non. está dicindo que vas vender 4 persoas para ir ao fútbol, non? Non. Entendín eu eu. Aliso, vas a ir a Estambul ou non? Como que non vas a ir a Estambul a comer kebab? Hombre, a Carai. Estambul imos os 5. Se teño que empeñar a casa, empeño. Vamos. A Estambul se vai porque se vai. Estambul, Non, amigo. sí. Iso é un aforro que dende que pechouse isto, vamos. A Estambul se vai. Se rumorea que por la guerra de Irán se va a cambiar la sede, di Jaime Soto. ¿Sí? Eso escoitei eu tamén. É unha cousa que a min non me importaría. No, Iso de ver o porque- partido mentras veo fogos artificiales polo ceo, non sei hasta que punto... E aparte é difícil que quede máis Pero lonxe. Estaría ben unha final Celta ao Porto e que poñan a final por aquí al lado. Bueno, pero Cercanía para os dous. ten a súa gracia irte tamén a Noruega ou algo así, non sabes? Sí, bueno, sí. Terá chegarse a ti que tes cartos como un torero. A min que? Haces 5 entradas, aguantar os fillos, pois non sei. A min a darse contento eu, sería bo. A Noruega, non podías decir Digo nada, non digo non podías decir eu que sei outro sitio que fora ao cambio, sei o que sei Italia, que ainda é barato. Luxemburgo. En Italia está ben, Italia estaría bonito, tal. No, dice Noruega, e digo, me cago neste ten cartos como un torero, vai a Noruega, che clavan ali. Me cago en Dios. Como un torero. Señores, MVPs, xente do chat tamén. 2 MVPs por parte do Celta no día de hoxe. Alisson xa se frota as mans. Alisson ten pufos. É verdad, tamén. Alisson non deu pufos, que dea pufos. Eu non Alisson. quería metela no Pufos, aprieto dos Alisson. pufos. Sí, Pensei que iso sí, iba a dar sí. MVPs. Moi de boas e moi venales e aos 5 programas que apareceu. Censura. Ala, non... Tampouco lle... Polo cu dal falando Menos tan mal mal que se aí. foi ao Aprendemos Discord, modales ese hombre. porque o que dixo este tío... É unha nena moi ben educada e sabe que esas cousas non... Que non. Só di palabrotas para cantar as cancións do Coruña. Deportivista. Dalle vergoña, pero Ai. Bueno, veña. Alisson, que? Os pufos que? Árbitro e o Lyon, obviamente. O árbitro de León. Foi moi coherente, moi coherente. Estamos aquí dando tantas voltas e ao final... Bueno, o árbitro sobre todo, o árbitro sobre todo. Pero o árbitro cual? Pero Porque hai moitos árbitros. O principal, o do VAR, cuidado, Mister Asubío. Mister Asubío, todos en pack. Todos en pack. Pufos árbitros. o Lyon
porque palizas que lle mentía a Javi casi o mataban. A verdade é que o pobre Javi A chupou Javi cada Rueda, unha. sí. Tagliafico, madre Eu mía, non sei como Tagliafico. chegou vivo á casa ese home. Sí, pero escoita, pero había algunha que lle pegaban ben e se levantaba un momento. Creo que foi a amarilla que veu Tagliafico. Ostras, Sí. zurroulle ben e levantouse un momento, tío, levaba todo o partido. Tens razón. Bueno, pues vamos cos MVPs. Mario, vamos a deixar tempo a Alisson para pensalos. Moi ben. Bueno, primeiro MVP clarísimamente Hugo Álvarez, indiscutible e hai que darllo e hai que dicilo, espectacular. E segundo MVP para min, partido espectacular e creo que hoxe en día non hai un lateral máis en forma que a él, que mereza máis ir á selección que a él, que Sergio Carreira. Aplaudo Ahí lo estos dejo. MVPs. Solo me queda aplaudir a estos MVPs. Eu, de novo, Mario, bueno, non, tampouco porque o de indiscutible de Hugo Álvarez para min é MVP, pero indiscutible tampouco, entendería que se pudiese mencionar outras persoas. E co de lateral para min é máis MVP Javi Rueda. Pode ser. Facendo carreira un partidazo, pero o perigo por arriba Rueda fixo moito o gol, as oportunidades que creou. Seguramente Carreira fose o terceiro MVP, pero Carreira, o sea, pero Javi Rueda para min o MVP xunto a Hugo Álvarez. Pois moi ben. Dímonos por aquí a xente. MVP Rueda e Carreira, Rueda e Álvarez top, MVP Rueda e Carreira, MVP Rueda e Claudio, Pufo árbitro e los que tiraron las bengalas, e vecino ojo. Xa lle molaba moito da Premier ter a Jones e la del Agui no banquillo. Bueno, eso xa é unha historia que falaremos este bravo. Pregunto ya... Claudio non entra nos MVPs. Claudio é Deus. É o MVP. Exacto. Claudio está por encima de toda esta parafernalia. MVP, pero most valuable person, no player. Alisson, 2 MVPs. Pensaos ben, Pensaos ben porque pode ser a última aparición que teñas neste podcast. Ri. Hugo Álvarez e Javi. Vamos, hombre, eso sí, señor. Pero Javi que Javi. Rueda. Moi ben. Estou casi de acordo. Rueda, pero o presidente da Xunta non. O sea, Rueda o xogador que estaba ali. Sí. Sí, dice, sí. Que estaba ali o señor Alfonso. Yo me atrevería a afirmar que Sergio Carreira es el futbolista más regular de toda la plantilla del Celta. Didinqui Cádiz. Para mí sí. Bueno. No, aparte, quero dicir, pero tamén digo en con plan Radu. seleccionable porque este ano non é solo pola tempada, senón un xogador así que che dá tantas posibilidades de xogar en diferentes esquemas, xogar en diferentes bandas, eso é que me parece espectacular ahora mesmo. Pero é utópico para min. Como non vaya como lateral dereito, que aí sí, pero pola esquerda para min entre Grimaldo, Álvaro Carreras, Valde, sí, que xoga no Barça, este mellor ou peor, xoga no Barça. Pola dereita, pois, a ver, sí. Pola dereita, o que está máis en forma, pero o que está máis en forma é Llorente. Pero despois, digo, o que máis en forma está é Llorente, que para min agora mesmo é o lateral probablemente titular, non? Pero fora de Llorente, dime un mellor. Dime só un. Sendo dos mellores do Newcastle, do Tottenham. Pedro Porro está ben, pero a ver, que Carreira o merece. O que pasa que ten a mala sorte de coincidir cun gran momento de laterais nestos momentos para a selección. Para min, xa te digo, a boa sorte. Eu, oxalá non vaya ningún xogador do Celta. Non, está claro, pero refírome, hoxe en día dime un, o sea, quer decir que este máis tal. Eu, antes incluso que Pedro Porro, eu dígolo así, eu levo antes a Aitor Ruibal, que che dá moitas, pode xogar nesa posición, pode xogar en varias aí. Sí, a ver, falan de Carvajal. Carvajal non creo que vaya. Carreira creo que vai tarde. É dicir, para mí
para min, eu hoxe por hoxe, xa che digo, se me teño que quedar con 2 xogadores, quedome con Carreira de calle. Antes Pero que esta creo que Pero vai ser a outra última lista antes do Mundial. Vos credes que vai dar moitas voltas? Que Luis de la Fuente vai dar moitas voltas na última lista antes No, de que chegue o non Mundial? creo que de no. Eu non creo nin que vaya Joan García. Por exemplo. Como para ir Sergio Carreira. Non sei. Se hai algunha lesión ou tal. Pero Que bueno. manda carallo que non vaya Joan García, que para min, ojo, cuidado con Joan García. Bueno, manda carallo moitas cousas. Como se entra en el sorteo? Que sorteo? Sorteo? Por que sorteo? Vamos regalar a camiseta de Alisson e non me enterei eu. He hecho unha risa, sí, saber cando che vayan pedir a casa. Comentaba por aquí tamén que se me pasou antes. ¿Dónde está? Estaba pensando eu en rimas, a ver se iba a facer algunha broma ahora. Como se... E dixe, no, porque sorteado para el que tengo aquí colgado tenía que ser sorteado ou algo así. Pero sorteo... Que nos diga para pillarle algo. Bueno, está desubicado, papi. Iba dicindo, Jutgla por trabajo y por gol, Hugo Starfelt, Javi Rodríguez e Aidú e Moriba de nota maior. Bueno, Aidú creo que non apegou moito, pero ben, eu cualquier cousa que non sea unha cantada clamorosa de Aidú celebro. E os demais estou de acordo tamén con Jaime Soto. Bueno, Hugo Starfelt, Javi Rodríguez. Que ben lle veu ese gole. Que ben lle veu, porque últimamente está aí mollando, está traballando moito. Ollo, que igual teño pleno, vou dar a sorpresa como maior goleador da tempada, que é o que tiña eu difícil. Jutgla, ollo, está collendo carrerilla. Bueno, quedanlle moitos que marcar, Ainda lle queda moito. Quedanlle moitos que marcar aínda, Alex. Pero bueno. bueno. A ver, leva xa 8 ou 9 leva, Eu creo que leva 6 ou así. Non, 8 ou 9 non leva. A ver. Eu creo que son 5 ou 6. Bueno, antes de nada... Eu creo que non. Mais seguro. Os meus MVPs, xa por pechar, son Sergio Carreira e Hugo Álvarez. Non aos octavos de final de Europa League. Que felicidade a decir isto. Hugo Álvarez e Sergio Carreira os meus MVPs, macho. Orgullo. Orgullo deses dous, sí, señor. Bueno, pois sea unha... Non marcou Jutgla. Mira, eu pensei que en Copa marcou 2 goles. No. Sí, leva 6. Jutgla leva 6, sí. Un en Europa e 5 en Liga. Es que eu pensaba que en Copa marcou 2 ou 3. No. Oye, unha pregunta. Considerades este partido do Celta un dos mellores da tempada? Non sei que dicirche. Para min, sí. Se contas todo, tácticamente, a seriedade e todo, para min. Sí. E agora pregunto de verdade. Credes... Por exemplo, credes que casualidade... Que o do Bernabéu. Sí. Segunda pregunta. Credes que casualidade que o Celta levase no peito un patrocinio dunha empresa de Ourense? É de Ourense, pero eso pertenece a Estrella, non? Agora. Económicamente, creo. Por iso levaba... Pero Cabreiro está en Berín. Sí. Gran noite para Ourense. Sí, señor. Bueno, amigos, hai que barrer para casa. Está claro. Como? É a polo ascenso. Bueno, pouco a pouco. Entón, polo playoff, gracias. Podo ser cabrón ou non? Sí, claro. Sí. Eu xa fixe no grupo de WhatsApp que empecé a sacar capturas do 25 de setembro no que se decía no partido do Stuttgart que Claudio tiraba a Europa League, non sei que, por xogar Starfelt, Marcos Alonso, Mancados, el Abdelagui e tal. E fixen unha enquisa. Queredes que sexa cabrón ou non? Pois vou uselo agora. Pablo, aquí, para todos os celtistas e toda Ourense. Elise entre o ascenso da UDO ou a UEFA Europa League do Celta.
Hostia, acabo de poñer entre a espada e la pared. Veña, dalle aí. Pois mira, nunha eliminatoria de Copa do Rei entre o Celta e Ourense, iría co Ourense, pero pola mesma regla de 3 vou decir que preferiría unha Europa League do Celta a un ascenso do Ourense, porque sería máis improbable, ou polo menos moito máis difícil de repetir na miña cabeza. Creo que ademais un ascenso a Unión Deportiva Ourense, unha vez empezas a coñecer como funciona un clube por dentro, económicamente non lle viría moi ben, o sea, está moi ben a ilusión, pero despois hai que porse a traballar o ano seguinte. É un título. O sea, unha Europa, joder, despois de gañar o Lyon, vir aquí ca camiseta do Hugo Álvarez e dicir que non quero que o Celta gañe a Europa League. Pois sendo, a verdad, un pouco neno de a la Madrid e nada máis, así gana el Madrid, o mítico meme de unha cabeza en Badajoz, así gana el Madrid, pois sería un pouco ese neno, desgraciadamente. Seguramente debería barrer moito máis para casa, pero saio deste aprieto. Igual acabas de poñer fin a miña relación laboral como camarógrafo da UDO, Igual este ano acreditación non hai, o sea, este domingo. A ver, eu que sei, joder. É que un ascenso é moi bonito tamén, Ostra, non sei se vostede recordos vívidos dun ascenso, pero está moi ben, joder. O que pasa é que este ascenso sería moi puñetero este ascenso, porque o ano que ven sería unha quimera. A primeira ref é un comedeiro de cuartos, tío. Segunda ref está ben, segunda división tamén, pero como estés na primeira e no medio, é un peligro, tío. Hai que ter outra estructura e outro rollo. Eu aquí índome por os bardos por justificar. Falando estrictamente do Deportivo, entendo iso, porque al final a Europa non se xoga todos os anos, e se non sube este ano Ourense, o ano que ven hai outra oportunidade. Porque baixar non se vai baixar, así que... Exactamente. Entendo, pero quero poñerte un pouco a túa terra aí en contra. De que o domingo vayan, fillo da puta, que dixiste do Celta de Ourense? Que me tira unha bengala. Devolve a acreditación. Devolve a acreditación. Haberá no Couto algún que prefira a Coruña que Celta ou non? Sí, pero hai moito celtista tamén, e hai incluso nunha peña hai bastante xente de Tropas, se non me equivoco. Nunha das peñas así como hai nome e tal. Bueno, vanse repartindo. Que hai que apoiarse. Hoxe houbo intercambio de mensaxes, por suposto, entre directivas ourensanistas e celtistas, felicitando polo partido realizado. Así que, fantástica relación. Xogadores do Celta Fortuna cedidos no Ourense. O próximo é un pase VIP para o jefe de prensa, non? Que menos, digo eu, e para os seus amigos. Non estuve tan lonxe deso, Mario, que falamos algunha vez. Outro día vin eses carnés VIPs. O día da ida do León. Uns carnés negros. Digo, non estou tan lonxe de intentar pillar algún destes. Hai unha experiencia desas, gravala en vídeo, falar todo un pouco de como se vive desde aí, que hai, de que non hai. Estaríamos cerca de Alex, porque creo que é detrás do banquillo visitante. E despois no descanso a comer. Como estaríamos cerca de Alex? Estaríamos con Alex. Sí, bueno, pero quero decir que estaríamos cerca da zona de Alex. A mí trocaronme de sitio tamén. Agora estou xusto no medio campo. Pero xusto. Por eso non te vexo. Hai veces que te intento buscar e non te vexo. Eu que non sei, a miña pregunta é, Alex, como carallo chupas tanta cámara? Impresionante, porque é que entre fotos, televisión, non sei que, é que sales sempre, machiño. Que si sai con neno encima, bueno, pero hai veces que sai el solo, joder. Búscame, non sei. Pero que carnes negros dis estes? Que o bo de que me troquen de sitio es que teño este recordo que moitos celtistas non van a ter, E teño 4 deles. Pero estos, se gañamos a Europa League... Que pon aí? Son eses, non? No. Voltar a Europa, pon aí. Esos son os VIPs. Esos son o carné da Europa League. No, pois non decía esos. O sea, este é o do Celta normal
Este a de Europa League, porque aos que nos trocaron de sitio Sí, sí, é certo. deronnos este carné porque hai algúns que entran por outra porta. Xa, pero creo que non era ese. Era outro que era solo por tema VIP. Ou igual era ese, pero no apartado de grada puña zona VIP, non sei. O caso é que cos que fun se fartaron a comer pulpo ali no descanso, non sei que Caracho. máis cousas varias. E despois estaban ali no túnel pedíndolle os pantalós a Hendrik. Ao carallo. Hendrik, vai por aí adiante, hombre. Hendrik dos collos. A Hendrik. Hendrik. Carallo, Que mal repartido está o mundo, tío. Había un chaval que iba ca camiseta do Olympique de Lyon. E digo, pero alma de cántaro. Non te das conta que hai 12 persoas ca camiseta do Olympique de Lyon en todo Vigo e 11 están xogando o partido e o número 12 eres tú? Donde vas con a camiseta do Olympique de Lyon? Mellor que vayas con a do Depro e con a do Olympique de Lyon. Bueno, a todo isto que bochornoso todos os medios de comunicación españoles en xeral destos, bueno, pseudotal chiringuito, non sei que, en Marca, el outro en la moto. Bueno, Marca non sei exactamente se foi Marca, pero me referme concretamente chiringuito e cal outro vin, xa non me acordo, pero comentando sobre en plan, tenía que ser Hendrik, tenía que non sei que, ou isto, como el equipo, como desexando casi que Hendrik nos marcase outro gol que nos deixase fora como de grande polo pase de que un xogador do Real Madrid antes que falar do Celta. Despois digo, Sí, señor. como carallo me vou despois vou ter sentimentos hacia ningún da meseta ou destos fodechinchos ou algo, Sí, é Son verdade, Celta, sí, é verdade. Hai unha portada do Marca, se non me equivoco, pouco fulera. Hendrik salva al Lyon ou non sei que. Como que Hendrik salva al Lyon? Está de coña. Vou ver a portada, que creo que xa teñen subida. A ver. Marca. Definidos os horarios de cuartos de Europa League. Ida en Friburgo, xoves 9 de abril ás 21 horas. Volta en Balaídos, xoves 16 ás 18:45. Que pesados, tío. O sea, a ida ás 9 da noite e a volta ás 7 menos cuarto, outra vez. A volta en Vigo contra o Friburgo. Vou comentar unha cousa. Sabedes que día é ese? Que día é ese? 16 de abril. Un gran día. Que día é ese? O meu aniversario. É verdad. Ollo cuidado. É verdad, que habíamos algo deso, que a ver se nos invitaban os gusanitos. Vai ter agasallo bo a señorita Alison. Sí, señor, sí, señor. Por parte do Celta. Eu non recordo ningún partido o día do meu cumpleanos. Solo un, e foi a final do Mundial que ganou Argentina. Pero o Celta non. Nesas datas un pouco complicado Sí. que xogo Celta. Un pouco. Bueno, que vamos a facer? A ver, que é en diciembre, joder, que se xogou por Bueno, vale. por o de Qatar e Eu tal. pensaba que... Pero ainda así non sei se hai fútbol. Bueno, creo que hai fútbol hasta o 21 de diciembre ou unha cousa así. Sí. Bueno. Claro, es que falas de Mundial en miña cabeza vai a suyo. Sí, Mira, Jaime Soto. Se me aceptas un consello, non mires chiringuito. É que nunca miro chiringuito nin eso. O que pasa é que por Twitter salenche portadas, cousas, ou salenche declaracións, e o que me sale por Twitter é o que vexo, pero vamos, nin se me ocurre. O sea, os do chiringuito, o sea, a ver, quero dicir, eu xa non sei moito de fútbol, pero é que esos ainda saben bastante menos que a nós, o sea, entonces... Pois douche outro consello. Deixa tamén Twitter. Dende que eu Hostia, Twitter mando carallo. Teño unha paz mental desde que non me meto a Twitter, madre mía. Eu non peleo, o que pasa é que vexo, é dicir, simplemente por ver noticias e cousas, estar o día en canto a noticias, despois xa non me meto, eu xa paso do que digan, de meterme en peleas, de contestar, eso xa pasou a outra vida. Bueno, pois pero bueno, bon pase, por certo, no gol non comentamos, pero Javi Rodríguez fixo un partido moi bo, e boa asistencia para Jugla, ollo cuidado tamén. Non nos metimos aí nin posibles MVPs, pero fixo un gran partido, Estamos vendo a portada do Marca, la plaga que non cesa, Courtois en primeira plana,
André Pascual, olímpicos y paralímpicos nos lo curramos igual. E despois abaixo, Rueda e Jungla encarga los cuartos. Bueno. Xa ves, é o que hai. Pois xa está. Que vamos facer? Polo menos non é Endrick dice adiós a la Europa League. Agradecese. Bueno, amigos, pois hasta aquí chegamos, que Alisson terá que ir dormir. Quero dicir, mañá non hai colegio, para algúns, porque hai outros que ás 7 da mañá están entrando pola porta do traballo. Pero claro, aparte Alisson xa empezar a estar nerviosa porque quedan menos de un mes po seu aniversario. E digo eu, Alisson, ese día vamos a ir facer previa a túa casa e nos vas a invitar a gusanitos. Que vai dicir? Non sei. Gustan os gusanitos? Pois é que só probei unha vez ou dous. O sea, gustanche máis os limóns? Sí, Pois podemos Nesta casa a comida tipo patatas, bollerías e tal non entra moito aquí. podemos facer unha merendola de limóns. Eu podo levar limóns. Tú, Mario, que levas? Eu calquer con un botelo ou algo. Botelo. Ahora apetéceme, si veuseme a cabeza e dixen, Dios, canto hai que non como botelo? Pois un botelo ou algo así. Moi ben, ten razón. Un cocido ou algo con dente, nada de tontería. Buah. Bueno, xente do chat, ainda quedan 53 aquí a medio dormir. Deixades os últimos likes por un postpartido histórico, absolutamente histórico, a golpe de xoves. Hai que traballar hoxe e mañá, as forzas son as que son, pero recordaremos no futuro con cariño este postpartido. Grazas, señor Mario Seijas, por acompañarnos. Vémonos cando Dios diga. Grazas a vostedes. Un placer, dixo unha vaca. Actuación en directo Ocho. na casa, Falta. Ollo aí a capela. Claro, é que a ver se mañá pola mañá voume Teño levantar. que ir a tele a ver como quedou, pero eu creo que quedou ben. Pero aí o que pasa é que faltaba a cámara. Faltou a O sea, se cámara, fora coa por cámara Dios. xa era perfecto, joder. Foi unha pena, se Faltou a vía aí cámara todo negro, o totalmente. sea, cantado estaba tal, e o ritmo ben, levábase ben, pero Te faltaba a pasamos cámara, aquí hombre. o facemos, veña. Bueno, e non vamos guardar un minuto de silencio por Rafa Benítez, ou que? Hostia. Oye, que lleven por loco. 4 lle clavou o Betis, Estuvo a maratón. Rafa Benítez esta noite non creo que este moito menos feliz que a nos. El sigue cobrando igual e o que lle importa. Sí. Digo eu. No, eu tamén estaría fantásticamente. Creo que está Alexander, ceando a estas horas meténdose, pois non descartes que este con un cocido gallego aí ou madrileño. ten familia en Ourense, Rafa Benítez, Señor Alexander, boas noites. Boas noites. E celestes noites. E señorita Alison, grazas de novo por traer mesura e nivel a este debate. Intentaremos cuadrar máis días que non haxa colegio o día seguinte para que traigas un pouco de sensatez a estos lares. Boas noites tamén. noites. Sí, señor, con decisión. Bueno, familia, vémonos para a próxima. Xa se me peta o Discord incluso, para que me vaya. Adiós. Xa non vexo nada. Petou. Bueno, non sei nin se me deu tempo a despedirme. Volveu petar. Pero en cambio, o sea, sale aquí unha camariña. Cámara FaceTime HD. E a min véseme. Pero a eles non sirve. O Discord non vai, pero a cámara sí. E digo eu, porque eu a eles sí que os escoito. O que pasa é que vos non os escoitades e ainda por riba a imagen falla. Cando petardeo o Discord, a min seguides me escoitando. Ou igual tampouco. Adriano Casales. El Celta lo que demostró es que es un equipo con espíritu. Adriano Casales, yo creo que el Celta es un equipo que compite
en muchos escenarios. Y eso es un motivo de peso para pensar que este equipo puede ser campeón, que no tenían muchos otros equipos. O sea, yo hay veces que veo al Celta y digo, no entiendo qué va a hacer el Celta. Y va y lo hace bien. Y hay otros equipos, otros Celtas, que antes de empezar el partido más o menos ya te esperabas qué iba a hacer falta para que el Celta fuera capaz de competir y ganar el partido. Bueno, cosas veredas. Hay una pregunta que no hice, querida gente del diferido. Hay una pregunta que no les hice a mis queridos contertulios, que os voy a hacer a vosotros para que me dejéis en los comentarios. Os pido a ciegas y con el calentón todavía en el cuerpo un porcentaje de que el Celta pase la eliminatoria frente al Friburgo. ¿Qué porcentaje le dais al Celta de posibilidades de pasar contra el Friburgo bajo vuestro criterio? Un beso, dejad vuestro like, dadle hype al vídeo si sabéis, haceos miembros, mandadnos dinero, mandadnos limones y sobre todo, sed felices.